Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 30 de maio do ano 24 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. En primeiro lugar, aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 27 do 3 do 24 e extraordinaria do día 6 do 5 do 24. Desexades facer algunha observación a devanditas actas? Non. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, expediente 1153/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario, suplemento de crédito 27/2024 SC, alcalde. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao dictame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal do día 24 de maio do ano 24. Moitas gracias. Boas tardes, moitas gracias, señor alcalde. Damos conta do extracto do ditame da Comisión Informativa de Facenda, cuxa parte resolutiva é a seguinte. Proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario, suplemento de crédito, financiado con cargo remanente líquido de tesouraría, resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumo. O resumo consta no ditame, no recadro a cal me remito. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargos a aplicacións do estado de gastos do orzamento. A Comisión Informativa, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, 4 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Primeiro Ortigueira e do concelleiro integrante do Grupo Mixto, o señor Xalo Orizales, acorda ditaminar favorablemente a citada proposta, propoñendo Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Marcos Xal. Boa tarde, moitas grazas, señor alcalde. Unha vez máis, estamos nun pleno con outra modificación orzamentaria, outro crédito extraordinario ou un suplemento de crédito. Outro día, un veciño dicíame que os plenos de Ortigueira empezan a parecerse a unha secuela de Atrapado no Tempo. Sempre o mesmo, modificacións de crédito, recoñecementos extrajudiciais e ningunha proposta do goberno rego calvinismo. Señor Calvín, xa lle dixemos nos últimos 2 plenos, isto das modificacións, créditos extrajudiciais, poderíase ter solucionado cun orzamento actualizado e adaptado á Ortigueira actual. Ese orzamento que a principios de xaneiro dixo que xa estaba para aprobarse a final de mes e que o día 6 de maio dixo que en 15 días entregaría a oposición para o seu estudo. Hoxe é o día 30, 24 días despois, seguimos sin eles. Repetímoslle outra cousa, esta non é a forma de gobernar nin Ortigueira nin ningún outro sitio. E todo ten un límite, e se a partir de hoxe as modificacións non saen adiante, son e serán culpa única e exclusivamente súa e do seu goberno. De aí que solicitemos adiar esta proposta polos seguintes motivos. A convocatoria deste pleno para os xoves, a pesar de saber que había concelleiros da oposición que non podían asistir, demostra unha falta de respeto polo principio de participación democrática. Seguimos insistindo en que se programen os plenos en datas que permitan a asistencia de todas e de todos, garantindo así un debate inclusivo e representativo de todas as forzas políticas aquí presentes na Corporación Municipal. 2. Falta de previsión total. Solicitan esta modificación porque esgotaron algunha partida. Supoñemos que a de conservación e mantemento. Isto, como xa lle dixemos antes, é culpa súa por non ter elaborado uns orzamentos despois dun ano e levar desde setembro que nos ían entregar para estudarlo, desde setembro de 2023. 3. Isto lévanos ao punto terceiro, a súa mala xestión e peor organización. A súa xestión demostra unha clara falta de planificación económica. Canto levan gastado dese remanente de 3,22 millóns? Algo máis da metade, non? Demostran cada día máis a súa falta de proxecto para Ortigueira.
unha organización interna desastrosa e cambios constantes á hora de facer convocatorias de comisións e de plenos. E por último, e non por iso deixa de ser máis importante, a falta total de diálogo coa oposición. Non consensúan nin falan coa oposición sobre prácticamente ningún tema e cando se fai non o cumpren ou van modificando sen previo aviso e unilateralmente. Por outra banda, na comisión falou de poñer socorristas na praia de Ortigueira. A única praia de Ortigueira que coñecemos é a artificial de Alameda, onde non hai persoas usuarias. Se se quería referir a praia de Moreuzos, está noutra parroquia, por se non o sabe. E cando menciona a praia de Espasante, baixo que criterio se elixen unha praia ou outra. Que pasa coas praias de San Antón, Eirón, etc. Máis perigosas e con case a mesma afluencia, ou máis. E por se isto non fose suficiente, demostran unha total falta de coñecemento da realidade do noso concello. E non o digo eu. Admíteno os seus propios concelleiros e concelleiras, que nos últimos plenos e comisións dixeron que non coñecían problemas como as pingueiras ou ventás en mal estado nos centros sociais, nin o mal estado das tuberías nas parroquias, etc. Pregúntolles, que fixeron en 4 anos de oposición e un ano de goberno? Non coñecen o concello, non coñecen os seus problemas. Como é posible que en 5 anos na Corporación Municipal sigan sen coñecer estes problemas? O dito, vostedes viven noutra realidade e demostran un descoñecemento total dos problemas das parroquias e de Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Ten a palabra a señora Rego. Como ben se explicou, son todas as partidas que se van neste recoñecemento extrajudicial son partidas para mellorar as necesidades dos veciños. Despois de moito tempo sin ter socorristas nos areais deste concello, os socorristas correspondentes que teñen que haber, parece que xa queda menos. Tendo a posibilidade do que non estaba contemplada no presuposto prorrogado, pois creo que é medida para poder cumplilo. Evidentemente, fíxose os cursos, estánse a contratar os socorristas e despois ten que haber tamén a consignación presupuestaria. Todo o que se vai, señor Xal, todo o que se vai a recoñecementos extrajudiciales vai para mellorar os servicios básicos dos veciños. E eu creo que dotar de mellorar o Centro Social de Couzadoiro, o Centro Social de Devesos, pois non é unha falta de previsión. Falta de previsión foi a que tuveron durante 8 anos sin ocuparse prácticamente de ningún centro social. E agora que hai que empezar a preocuparse cando as deficiencias incrementanse moitísimo máis, claro que hai que tirar do remanente de tesorería, como usted o facería tamén para atender esas necesidades, porque nos centros sociales os veciños reúnense e fan actividades. Se a usted lle parece que iso non merece un reconocemento extrajudicial para a súa mellora, pois que quere que lle diga. Do tema do presuposto eu creo que xa está todo dito. Non hai máis que decir. Referente aos plenos que o levan dito unha e outra vez, e eu creo que xo expliquei no grupo de portavoces, os plenos son a última semana dos meses, non poñen extraños porque yo dixen, os últimos meses pares. É dicir, dixen e volvo a dicir, impares, perdón. Con acordo escoitados os portavoces, que supoño que vos escoitaríades na comisión de pleno porque eu non estuve, unha vez escoitados os portavoces, quen decide cando se convoca un pleno é o alcalde. Así, indudablemente, durante 8 anos, volvo a repetir, non se consensuou con nosotros nunca o día do pleno. Cada concelleiro ten que saber que se pode aumentar, según digo o reglamento, 15 días para arriba e 15 días para baixo. E despois outra cousa, díganme vostedes, e agora van saber os veciños e veciñas, quen son verdadeiramente os concelleiros que poderían ter algún problema porque vostedes querían non poñer o luns ás 8 da mañá. Sí, iso foi o que se dixo o luns ás 8 da mañá. Pois mira, os luns ás 8 da mañá, a maioría dos que temos unha profesión, pois traballamos, que eu xa dixen que eu que me organizaba, pero ao mellor todos os compañeros nos poden organizar. Creo que a señora Franco non tería problema ningún
en acudir, e vostede, señor Marcos Sal, sendo funcionario, permítame dicirlo que seguramente ten menos problemas que poida ter eu á hora de dicirlo ao meu jefe que vou pedir algún día para o pleno. Entón, eu creo que o tema dos plenos estará máis que aclarado. É referente á señora Franco, porque tamén me remito ao grupo de portavoces que temos, eu creo que, señora Franco, se usted sigue tendo a enquina co señor Calvín, se non é unha cousa é outra, se non é o pleno ha de ser a hora, se non é a hora ha de ser o día, isto durante 8 anos, evidentemente, nunca se consensuou un pleno cos portavoces. Ben é certo que nosotros non somos o mismo, pero por menos xa estamos facendo algo, convocando o pleno en tempo, en forma como corresponde, menos un día. E ese día que non se cumpleu, entre comillas, non se cumpleu, como vos poñeron vostedes. Non teño nada máis que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, me gustaría empezar, vou decir unha cousa moi breve sobre o tema dos plenos. Bueno, por temas personais, non sei porque fala de inquinas personais, etc. Eu non teño inquina aquí con ninguén. Pero sí que é verdade que o que nunca pasou é que se nos puxera unha fecha, unha data, e que despois, unilateralmente, sin consulta, se cambie esa data. Iso foi o que pasou nesta última comisión. Iso non pasou nin nos anteriores 4 anos, nin nos outros 4 atrás. Vostede fala de 8 anos, eu levo aquí 5 con este. Pero o tema que é o que me interesa, o tema dos plenos e das datas e de todo iso, supoño que aos veciños lles dará exactamente igual que sexan os xoves, os venres ou o luns. O que sí que estou segura é que eles lles gustaría que estuveramos todos aquí representados e vostedes fixeron o posible porque iso non fose así hoxe. Pero vou ao tema. Seguimos contando modificacións orzamentarias e seguimos esperando ese borrador de presupostos que nos dixo, é verdad, aquí o señor alcalde hai un mes que teríamos en 15 días. Seguimos tendo de momento ese mesmo folio en branco que nos trouxeron aló por setembro cando nos dixeron tamén daquela que nunhas semanas teríamos o borrador e xa van 9 meses. Con razón, señora Rego, di vostede o do presuposto xa está todo falado. Evidentemente, o que temos é un folio en branco e a vostedes non lles interesa ter máis que eso. Porque a realidade é que vostedes funcionan moito millor así, sin presuposto que os ate. Porque vostedes van sen rumbo e sobre a marcha. Gastando e gastando e gastando e non creo que leven a conta nin do que gastan, nin de todo o que levan gastado. Presumían hai unhos días de remanente. Presumían de pechar o ano 2023 con máis de 3.200.000 euros de remanente. Presumían en todos os sitios, nas redes sociais, na prensa, en todas partes. O que non din é que 5 meses despois de pechar o ano con ese remanente xa dilapidaron 1.815.130 euros, contando co que traen hoxe aquí, bastante máis da metade do remanente. E decíamos no pleno pasado que a este ritmo, antes de que acabe o ano, nos ian deixar ao Concello en números vermellos. Pois fíxense se éramos optimistas, porque hoxe, a última hora, como fan vostedes as cousas, nos inclúen por fin o informe de intervención de estabilidade orzamentaria, que non tiñamos na comisión, por certo. Resultado do informe, empregando a súa palabra favorita, señor alcalde, é demoledor. Porque o resultado do informe é de incumprimento. Di o informe que coas modificacións que hoxe nos presentan, este Concello presenta necesidade de financiamento de menos 229.025,09 euros. En vermello ven esa cifra. Tamén di que ante este incumprimento o Concello ten que facer un plan económico financiero. En 5 meses pasaron de alardear de que tiñamos 3.200.000 euros de remanente a deixar o Concello en números vermellos. Triste récord, señor Calvín e señora Rego. Son vostedes aínda moito peores xestores do que pensábamos. E ademais estánse acostumando perigosamente a facer as cousas tarde, mal e de forma improvisada. Xa nos justificaron noutro pleno que había proveedores que facían traballos para o Concello sin facturar. Tamén no pasado pleno justificaron que facían contratacións irregulares. E o peor de todo é que esa é a súa forma de operar e de traballar. Vostedes síntense cómodos nas irregularidades agora que gobernan.
Contratan sin crédito. Pídenlles aos proveedores que facturen en períodos distintos ao que ten lugar o gasto. Agrupan distintos gastos no mesmo concepto, na mesma factura, ou separan en varias facturas un mesmo gasto. Todo o que fan son irregularidades. E non se arrepinten de facelas, sino que as xustifican e as convirten no seu modus operandi. Por iso vostedes non queren un presuposto. Para que? Se a vostedes o que lles gusta é isto. Gastar primeiro sin control e despois vir aquí coa chantaxe e coa terxiversación que acaba de facer vostede, señora Rego, de que se os proveedores non cobran ou as obras non se fan é culpa da oposición. Non vai ser culpa nosa, nin temos a culpa se as obras non se fan ou os proveedores non cobran. A responsabilidade é única e exclusivamente súa. E, ademais de facer as cousas de forma irregular, as fan tarde e improvisan. Porque non me digan que non sabían hai un mes, cando fixeron outras modificacións de crédito, que había que contratar socorristas. Non creo que lle escollera de novo. Ou que non o sabían o pasado luns para poder convocar en tempo e forma a comisión correspondente. Nos chamaron por urxencia, foi unha comisión por urxencia para poder aprobar este tema. Teñen tantas fotos que sacar, tantas festas ás que ir, tantos santos que pasear, que do realmente importante non se acordan. E despois, claro, improvisan. Dixéronos na comisión que 9 era o número ideal de socorristas para atender as praias de Morouzos e da Concha. Eu máis ben diría que 9 son os socorristas que nos vai a financiar a Xunta de Galicia, porque, dende logo, para 2 praias e 2 embarcacións, como nos dixeron na comisión, 9 persoas non son suficientes. Se fan os cálculos, daránse conta. 2 persoas nas praias e 2 persoas nas embarcacións xa son 8. Unha persoa para cubrir fins de semana, festivos e vacacións, evidentemente, non é suficiente para cubrir de forma aceitada o servicio. Pero non teño dúbida de que, cando chegue o momento, pois, tamén improvisarán. Agora que por fin a Xunta cambiou a normativa e se puideron facer os cursos de socorrismo de novo en Ortigueira, porque lles lembro que ata o ano pasado ou hai pouco tempo a normativa da Xunta impedía facer eses cursos en Ortigueira. Pois agora que se pode volver a facer, é unha pena que tendo suficiente xente formada que vayamos a prestar o servicio de forma deficiente. E non me digan, por favor, que non hai cartos. Recorten en carpas, en festas e aumenten en seguridade nas praias. Están vostedes moi mal acostumados. Están mal acostumados a traer os temas sin preparación, sin orde e sin traballo, de forma totalmente desorganizada e con tanta presa que non dá nin tempo de revisalos. E nós xa dixemos no pleno pasado que non queríamos ser cómplices desa forma de traballar, nin dese descontrol que teñen vostedes no gasto e no despilfarro. É a nosa responsabilidade como partidos da oposición poñerlles freo ao seu descontrol e mirar das contas públicas que son, por certo, de todos os veciños de Ortigueira, por moito que vostedes as manexen como se non fosen de ninguén. Precisamente por ser representantes públicos debemos mirar das contas con moito máis cuidado que se fosen os nosos propios cartos, aínda que vostedes, como decía, traten os cartos públicos como se lles sobrasen. Por todo isto, por volver a poñer ao Concello de Ortigueira en números vermellos, polo descontrol nas contas e no gasto, pola improvisación coa que traballan, por non cumplir coa estabilidade orzamentaria, por obrigarnos a facer un plan económico financiero en caso de que, como facía proposta o señor Xal de deixalo sobre a mesa, en caso de que non prospere a retirada do punto, o noso voto vai a ser en contra. E será en contra ata que consensuemos estas modificacións entre todos e poñamos un pouco de orden a tanto descontrol. Muchas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Cao. Muchas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Que decir, temos a mesma opinión cos nosos compañeros de oposición, porque isto xa é un trágala novo, como vostedes sempre dixeron na legislatura anterior, é un novo trágala, porque é unha total falta de rigor, de deixadez, elévanos a esta situación que estamos padecendo de gastar o remanente en 5 meses máis da metade, pronto chegaremos á situación que vostedes tanto levan promovido, dito por todos os sitios, de que non hai ni para un bolígrafo. Entonces, dentro de pouco, esa mentira convertirase
pola súa culpa en unha verdade. Levamos cada pleno desta legislatura con un ou varios recoñecementos extrajudiciais de crédito. Cando vostedes, antes, na legislatura anterior, había un cisma, rasgábanse as vestiduras cada vez que se presentaba un, porque decían que había unha deixadez total, que non se podía gobernar así, que sin presuposto, sin proxectos económicos, nada. Antes era fatal, todo era unha deixadez. Agora non, agora xa non é deixadez, porque se necesita este recoñecemento. Queremos expresar como os nosos compañeiros, deixar o tema sobre a mesa, porque ante a falta de consenso para poñer os plenos, para falar e consensuar entre todos para que o pleno esteña representado polos 13 concelleiros que así ten que ser, pedimos que se deixe sobre a mesa e que se debata o tema cando esteñamos todos representados, todos os nosos veciños. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Cartelli. Buenas tardes. Bueno, se solicita este crédito extraordinario, suplemento de crédito, de acuerdo con la memoria de la alcaldía, que justifica la necesidad de esta medida considerando que son gastos que no pueden demorarse para el ejercicio siguiente. Y dichos gastos se financian de acuerdo con la ley reguladora de las haciendas locales. Por lo tanto, según los informes y la documentación que consta en el expediente, el crédito cumple, como han leído ustedes, todos los principios orzamentarios. Por lo tanto, los ingresos se destinan a financiar la totalidad de los gastos. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelli. Eu simplemente comentar que o importe deste suplemento ascende a 69.599,19 euros, que é necesario dotar de crédito as partidas para facer fronte aos gastos derivados de competencias municipais, como son a contratación de socorristas para garantir a seguridade nas nosas praias. Do remanente de tesorería do ano 23, por importe de 3.225.243,26 euros, unha vez descontados os suplementos de crédito incorporado, de remanentes aprobados con cargo mesmo incluído neste plan quedan 1.408.631,83. Para comentar algunhas cousiñas, os socorristas e o financiamento son finitos. Nosotros, ojalá, tuéramos a capacidade para ter un socorrista ou 2 ou 3 en cada praia que temos, que todas, como ben decía o señor Marco Xal, pois serían necesarias. Pero nosotros o que temos é un obxectivo cumprido coa nosa población de Ortigueira e co noso compromiso no pleno que fixemos extraordinarios na outra legislatura en varias ocasións e que nos comprometimos ca cidadanía en ter socorristas. Para eso houbo que traer aquí o curso de socorristas e daquela se falaba de que era moi caro o curso. Bueno, pois quero dicirlles que o curso valeu para os alumnos 0 euros e está en Ortigueira. Por tanto, esa é a primeira das cuestións claras que ten que quedar en este momento. Son 9 e non o dixemos nós. Nosotros preguntamos aos técnicos que saben desto e dicen que son os suficientes para garantir a seguridade en ambas playas, ambos arenais. E que é unha competencia municipal o garantir a seguridade nas praias. É por isto que esta medida é totalmente xustificada. E repito, xustificada, porque eu prefiero ter os meus veciños nas miñas playas e máis a xente que nos visita en unhas condicións de seguridade, con embarcacións, con xente titulada e que poida defender nunha actuación, que esperemos que non se produza, unha actuación de perigo e que poidan salir con éxito dela. Para iso se están formando, acabaron a semana pasada, quedan 3 alumnos que van a facer probas este mismo sábado para acabar a súa formación e despois xa poderemos empezar a contratar. É certo tamén que o vai a financiar a Xunta de Galicia cando salga a convocatoria, polo tanto,
gran parte desto que vimos aquí a traer seguramente non será necesario porque teremos unha subvención para este particular. Decirle, señora Franco, que isto é o de sempre e xa yo veño escoitando en moitas ocasións. O falaba de Aspromor, cando se iba a abrir Aspromor, decía vostede que non se iba a abrir Aspromor. É máis, o portavoz do BNG daquela pois decía que antes iba a votar ao PP que se abría Aspromor e estivera aberto Aspromor. Aspromor está aberto, hoxe mesmo tiveron a notificación de que teñen máis prazas, que van a ter máis prazas. Polo tanto, Aspromor é unha realidade que xa existe no noso Concello cando todos aquí decían que non, que era imposible. O mismo pasaba co raio X, exactamente o mismo. Imposible, nos trataron de mentirosos, bueno, fixeron vostedes o que quixeron e demais, a máquina xa está en Ortigueira. E despois os socorristas, tamén era imposible traelos para Ortigueira e agora escoitamos que cambiou a normativa, claro. Sempre cambian as normativas cando é o Partido Popular o que trae eses recursos para aquí e seguramente dirá vostede que agora é gratuito, que todo non costa nada e todo é unha maravilla e tal. Recorde vostede, eu creo que ainda non estaba, vostede estaba, señor Pita, cando fixemos o primeiro pleno extraordinario demandando socorristas para as nosas playas, aló polo ano 19. Seguramente vostede non se lembra, non estaba en aqueles momentos, pero sí fixemos un pleno extraordinario. Incluso ali dicíamos de poder conseguir algún tipo de crédito para poder facelo. Hoxe eso é unha realidade en Ortigueira. E iso é o que teñen que saber os veciños e as veciñas. Iso é unha realidade en Ortigueira. E iso é o que a vostedes lles tiña que encher de satisfacción, de que teñamos xente de Ortigueira e da comarca que está titulada para poder facer este traballo nas nosas playas. Ojalá, señor Marco Xal, puidéramos acceder a máis praias, pero os fondos, como vostede está dicindo, e o dice, é certo, son finitos. Ojalá puidéramos contratar non a 9, a 40. Si fora necesario. Pero eso, como ben sabe vostede, é imposible. Polo tanto, é algo necesario, está xustificado, se fixeron, como vostedes dicen agora, que non hai unha planificación. Non, todo o contrario. Isto se ven planificando dende o ano pasado. E o curso se conseguiu con moito traballo. Non pense vostede que non lo deron, cheguei ali e xa non lo... Non foi así. E iso o saben os de Protección Civil e o sabe a xente que está neste ámbito. Non foi fácil traelo para Ortigueira, pero se conseguiu, como se consigue todo, con traballo e con esforzo e con dedicación e planificando as cousas, para que chegaran esa xente titulada agora para os nosos arenais. Polo tanto, sin máis, pasamos a votación deste punto. Sí. Perdón. Votamos a petición de retirada do asunto. Votos a favor? Votos en contra? 5 a 5. Voto de calidad. Hai que repetir a votación e se espera o decido alcalde. Volvemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Rexeítase a petición. Procedemos a votar o punto. Votos a favor? Votos en contra? Volvemos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Prospera o punto. Moitas gracias. ¿Sí? ¿Sí? Pasamos ao punto número 3, expediente 1130/2024, adhesión á Declaración Institucional Día Nacional da Convención Internacional sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de maio de 2024. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta deste ditame que se lee ahora literalmente.
Exposición de motivos. Pola Federación Española de Municipios e Provincias remítese a esta alcaldía a declaración institucional do 3 de maio de 2024, Día Nacional da Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, aprobada pola Xunta de Goberno da FEMP o pasado 22 de abril, convidando esa entidade local a aderirse á mesma, compartindo a opinión da FEM sobre a necesidade dunha concienciación e acción local enfocada nos dereitos e inclusión das persoas con discapacidade e de enfocar as políticas locais dende os principios e directrices deste acordo internacional, proponse o Pleno a adopción do seguinte acordo: aprobar a adhesión do Concello de Ortigueira a Declaración Institucional do Día Nacional da Convención Internacional sobre Dereitos das Persoas con Discapacidade, aprobada pola Xunta de Goberno da FEMP, 3 de maio de 2024, Día Nacional da Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade. Esta Convención Internacional é un tratado internacional que protexe os dereitos das persoas con discapacidade. Foi aprobado o 13 de decembro de 2006 pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas. España ratificouna o 3 de decembro de 2007 e o 3 de maio de 2008 entrou en vigor pasando a formar parte do seu ordenamento xurídico. A Convención é un tratado internacional que recolle os dereitos humanos e as liberdades das persoas con discapacidade, así como as obrigacións dos Estados para promover, protexer e garantir que as persoas con discapacidade gocen plenamente en igualdade de condicións de todos os dereitos e liberdades fundamentais e promovan o respecto de dignidade inherente. O obxectivo é conmemorar e recoñecer a importancia deste instrumento normativo internacional que supuxa a consolidación do enfoque de dereitos humanos das persoas con discapacidade, que son consideradas como suxeitos titulares de dereito pola que as administracións públicas están obrigadas a garantir que o exercicio destes sexan plenos e efectivos. O 10% da población mundial son persoas con discapacidade que non se resignan á súa situación de relegación e mesmo marxinación e que reclaman os seus dereitos, a súa plena cidadanía. As persoas con discapacidade son suxeitos titulares de dereitos participativos e responsables que asumen a dirección total e completa da súa vida personal e social. A Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade de Nacións Unidas produciu cambios na legislación española. O máis importante, o Real Decreto Legislativo 1/2013 do 29 de novembro, que aprobou o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e a súa inclusión social. Este decreto recoñece ás persoas con discapacidade unha serie de dereitos e, ademais, garante as condicións básicas en materia de igualdade de oportunidades, non discriminación e accesibilidade universal das persoas con discapacidade. A FEM, comprometida cos principios da Convención en representación do compromiso e os intereses das entidades locais que representa, aprobou a constitución da Comisión de Políticas Integrais de Discapacidade co fin de promover políticas públicas de discapacidade dirixidas á inclusión, dereitos e benestar destas persoas e as súas familias, políticas locais exixentes e respectuosas co modelo de dereitos humanos que deben concebirse e desplegarse conforme o paradigma da Convención. Neste ano, no que os gobernos locais e a FEM celebramos a modificación do artigo 49 da Constitución Española, adecuando a realidade social e a normativa internacional e que reflicte o enfoque de dereitos de inclusión ao que España comprométese ratificando a Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, chamamos a atención dos gobernos locais para formular as súas políticas a partir de 7 pilares de inclusión. Primeiro, non discriminación, asegurar que todas as persoas, independentemente da súa discapacidade, teñen acceso equitativo aos servicios, infraestructuras e ao emprego, promovendo unha contorna libre de barreiras físicas, sociais e digitais. Participación activa, fomentar a inclusión das persoas con discapacidade no deseño, implementación e avaliación das políticas públicas que afectan as súas vidas. Accesibilidade universal, adoptar as medidas concretas para garantir a accesibilidade en todos os ámbitos da vida pública, eliminando as barreiras arquitectónicas da comunicación e actitudinais. 4. Capacitación e educación. Promover programas de formación que incrementen a concienciación e comprensión sobre os dereitos das persoas con discapacidade, fortalecendo a capacidade da sociedade civil para participar en procesos decisivos. 5. Cambio de percepcións. Traballar activamente en cambiar as actitudes sociais e combater os estereotipos negativos de cara ás persoas con discapacidade. 6. Igualdade de xénero. Integrar unha perspectiva de xénero en todas as políticas e accións relacionadas coa discapacidade, prestando especial atención ás necesidades das mulleres e nenas con discapacidade. 7. Función pública. Promover unha nova regulación regulamentaria do acceso ao emprego público das persoas con discapacidade, que actualice o marco normativo vixente que data de hai 20 anos e que presenta claros desfasamentos e insuficiencias. Este 3 de maio renovamos a nosa chamada a todos os sectores da sociedade para que se unan neste compromiso común. Traballando xuntos podemos construir unha comunidade máis inclusiva e resiliente
que recoñeza e celebra a diversidade humana en todas as súas formas, asegurando que ninguén quede atrás. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros presentes, acordou ditaminar favorablemente esta proposta, propoñendo ao Concello Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Xal. Nada hai que engadir, grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, eu penso que, aínda que se leva moito conseguido, pois queda moito que traballar todavía. Todas as persoas que teñan algún tipo de discapacidade non poden sentir distintas e teñen que ter as mesmas oportunidades. E iso é traballo de todos. Creo que nese xeito o Concello de Ortigueira veno facendo desde fai tempo, pero é necesario seguir traballando dende as administracións públicas, dado que son e somos quen temos os mecanismos e as ferramentas para conseguilos. É necesario os mesmos dereitos e as mesmas oportunidades. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Nosotros estamos totalmente de acordo coa proposta e non temos máis que engadir. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Cao. Nós estamos totalmente de acordo ca proposta, que sempre apoiamos a todas as persoas e, como di a declaración, teñen que disfrutar en igualdade de condicións dos dereitos e libertades fundamentais. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. De acuerdo con los principios y los objetivos a conseguir en esta propuesta. Moitas gracias. Eu simplemente engadir que todos os concelleiros que estamos aquí representados por unanimidade entendimos que isto é necesario e que dentro do Goberno de Ortigueira como Concello as políticas sociais van a ser e son as nosas bandeiras de agora en diante e as persoas con discapacidade, pois, como non pode ser de outra maneira, serán un dos nosos obxectivos. Moitas gracias. Votos a favor. Unanimidade, prospera o punto. Moitas gracias. Punto número 4, expediente 1132/2024, apoio ao colectivo de persoas con esclerose lateral amiotrófica, ELA, Galegas. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de maio do 2024. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta deste ditame que literalmente indica. Exposición de motivos. O pasado 12 de marzo, o Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas representadas no arco parlamentario estatal admitir a trámite a proposición da lei ELA. Dita aprobación supón que os legítimos representantes da soberanía nacional da que emanan os poderes do noso Estado, tal e como recolle o artigo 1, apartado 2 da Constitución Española, asumen como propia a necesidade de que os afectados por esta cruel doenza, os seus familiares e cuidadores sexan amparados en igualdade de trato co resto de enfermos de calquera patoloxía, coa cobertura sociosanitaria que precisan para poder vivir coa dignidade que merecemos nun Estado que xa na súa norma fundamental recolle a obriga dos poderes públicos de garantir un sistema de atención ás persoas con discapacidade, artigo 49 da Constitución Española, ou unha Lei 39/2006 de 14 de decembro de promoción da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, cando regula as condicións básicas de promoción de dita autonomía e atención mediante a creación dun sistema para a autonomía e atención á dependencia, coa colaboración e participación de todas as administracións públicas, ou unha Lei 33/2011 de 4 de outubro xeral de saúde pública que dentro dos seus principios xerais especifica que as administracións públicas estarán suxeitas ao principio de equidade, de tal xeito que as políticas, plans e programas que tengan impacto na saúde da población promoverán a diminución das desigualdades sociais en saúde, prestando atención específica ás necesidades das persoas con discapacidade. O 12 de marzo foi, sen ningunha dúbida, un día para o recoñecemento e gratitude polo traballo realizado dende hai tanto tempo polas asociacións de afectados e entidades colaboradoras que, coñecedoras de primeira man da dura realidade desta enfermidade,
non teñen deixado de loitar arreo para garantir algo tan básico como a vida, dereitos en o cal, o noso Estado social, o noso Estado de Dereito e o noso Estado do benestar vense abaixo sen remedio. Como galegos, é un orgullo para todos nós que a Asociación AGAELA, Asociación Galega de Afectados pola Esclerose Lateral Amiotrófica, declarada de utilidade pública pola Xunta de Galicia no ano 2023, foron das que encabezou esta loita e que estivese representada na xornada de presentación da proposta de lei levado a cabo no Congreso dos Deputados o pasado 20 de febreiro. O 12 de marzo tamén foi un día para a renovación da esperanza dos afectados directa ou indirectamente por unha patoloxía neurodegenerativa, sen cura e sen tratamento hospitalario, que fai recaer toda a carga do cuidado do enfermo na súa rede persoal de apoio, familia, amigos, cuidadores, sen esquecer que a nosa actual configuración social e demográfica fai que moitos deles carezan incluso deste recurso básico imprescindible para a súa vida. Dende esa data, dúas proposicións máis foron aprobadas de xeito unánime polo Congreso dos Deputados. Aínda que ditas aprobacións reflicten en si mesmas a concienciación da clase política coa situación dos afectados pola ELA, non poden supoñer unha loita entre as distintas forzas que presentaron canda a súa proposta. Ao contrario, dita concienciación debe implicar que se traballe coordinando esforzos, recollendo de cada proposto máis axeitado para a defensa dos máis que entendibles intereses do colectivo ao que se dirixirá a norma final. Desgraciadamente, un enfermo de ELA non só precisa unha estrutura forte e comprometida de apoio humano, que ten que deixar todo atrás para a atención 24 horas que precisa o afectado, senón que a carga económica que implica a dependencia enerxética, tipoloxía e duración dos coidados necesarios, os produtos de apoio básicos para a vida diaria, a reforma e adaptación dos fogares para facer fronte a unha realidade tan inesperada como devastadora e inevitable, fan imposible afrontar os custos mínimos non xa para manter unha vida de calidade, senón simple, desgraciadamente, a vida mesma. Precisamente por todo exposto, todo agora, a xusta reivindicación social non pode volver ser anulada por trámites burocráticos, por deixamento legislativo ou por establecemento de outras prioridades. Todos os mortos desde a paralización e posterior decadimento da anterior proposición de lei presentada en novembro de 2021 e aprobada tamén por unanimidade en marzo de 2022, interpélanos de xeito directo. As administracións deben dar resposta de xeito inmediato aos que xa non están con nós e a todos os que día a día incrementan a cruenta lista de novos diagnosticados, persoas que non teñen nin color nin ideoloxía política. O sistema legislativo español é claro respecto ás competencias sanitarias e as diversas leis que identifican ditas competencias e as atribúen ben ao Estado español, ben ás comunidades autónomas, non deixan dúbida de importancia de que ese eido competencial ten no día a día a nosa veciñanza. É certo que a Lei 7 de 1975 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, non recoñece competencias sanitarias aos concellos, como este Concello de Ortigueira, que me honro en presidir, neste caso en nome do señor alcalde, pero esta corporación entende que os municipios, como as entidades públicas máis achegadas á realidade cotidiana da súa población, non podemos, non debemos e non queremos darlle as costas a aqueles que máis precisan do noso compromiso público para superar o seu día a día. Con esta visión, como punto de referencia, este Concello quere empregar a súa voz oficial, que sempre debería ser a súa voz máis humana para facer chegar unha petición alta e clara ás Cortes Xerais españolas. Recaen vostedes un mandato que debe ser entendido como un privilexio e ser exercido coa eficacia e eficiencia que debe rexer o funcionamento xeral das administracións públicas. O seu privilexio, outorgado por todos os cidadáns españois, é legislar para salvagardar vidas. Non existe norma, sexa do contido que sexa, que poida ser considerada prioritaria frente a aquelas que, como esta proposición de lei, buscan únicamente evitar a morte innecesaria e inxusta dos enfermos, o esgotamento dos recursos propios e familiares na súa atención e a desesperación dos afectados que se senten culpables dos estragos que a súa doenza causa naqueles que están a dar a vida por eles día tras día. Existe algunha causa máis nobre que encabezar a loita contra esta injustiza? Existe algunha consideración legal, procedimental ou administrativa que non só apoie esta causa, senón que a sustente e impulse como condición básica para o exercicio da política cobre o seu máis verdadeiro, puro e inestimable significado?
Por todo iso, elevase o Pleno para o seu debate e aprobación os seguintes acordos. O Concello instará por escrito nos próximos 30 días o Poder Legislativo Estatal para que proceda a tramitación de xeito preferente, urxente e prioritario dunha proposición de lei que recolla as mellores achegas de cada unha das normas aprobadas unánimemente e non esqueza que a garantía dos coidados 24/7 deben constituir a base fundamental da futura lei. O Concello de Ortigueira instará por escrito nos próximos 30 días a Deputación Provincial da Coruña e a Xunta de Galicia para que no ámbito das súas competencias sociosanitarias teñan en conta as necesidades do colectivo e de doentes e familiares a hora de diseñar, implementar e aplicar políticas que poidan incidir na mellora da calidade de vida dos afectados. O Concello de Ortigueira comprométese a continuar prestando apoio público á reivindicación legal contida nesta moción ata o momento en que a norma sexa publicada e entre en vigor. O Concello de Ortigueira comprométese como forma de colaboración directa desta Administración local cos afectados pola ELA a poñer a súa disposición asesoramento técnico dos servicios sociais municipais a hora de tramitar todas aquelas axudas e ou prestacións establecidas para a mellora da calidade de vida dos enfermos, as súas familias, e as súas familias sexan ámbito municipal, autonómico, estatal ou europeo. O Concello de Ortigueira comprométese en todas as posibilidades técnicas, orzamentarias e logísticas a colaborar coa Asociación Agaela naquelas accións que esta asociación leva a cabo para dar visibilidade e concienciar sobre a realidade desta patoloxía. O Concello de Ortigueira, mediante a aprobación desta moción, invita a todos os municipios galegos que se unan a esta necesaria reivindicación e amosen públicamente o seu apoio ao colectivo afectados pola ELA, os enfermos, as súas familias, as súas asociacións e entidades colaboradoras teñen feito un exercicio exemplar de dignidade, de superación e de valoración da vida. É a hora de que os poderes públicos nos poñamos á súa altura. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros presentes, acordou ditaminar favorablemente a dita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra o señor Marco Xal. Como coa proposta anterior, non temos moito máis que engadir, máis que apoiamos tamén esta proposta. Grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, pues nada que decir, que xa está toda explicada aí, que se xa todas as enfermedades son duras, esta, pues, como ben se decía, era ruín non só po paciente que a sufre, senón pos familiares e tamén pos cuidadores, e que é necesario o apoio colectivo para esta enfermidade trasladarlo pues, a administracións públicas, que son eles tamén que son un organismo que pode facer as axudas que necesarias. Moitas gracias, Isabel Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Pois nós, como tamén no punto pasado, totalmente de acordo coa proposta e o noso voto será favorable. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Cao. Nada que dicir, neste punto só queremos transmitir o noso máximo apoio a este colectivo que tantos problemas causa a xente. Bueno, pues nuestro apoyo total para conseguir todos los objetivos que se proponen en este documento. Simplemente comentar neste punto que os 13 concelleiros que estamos aquí estábamos na comisión totalmente de acordo, como non pode ser de outra maneira, e que creo que as políticas sociais no Concello de Ortigueira pois vamos todos na mesma línea e intentamos pois sacar adiante estas iniciativas que creemos que son de xustiza e que creemos que as políticas teñen que ir centradas nas persoas que teñen estes tipos de problemáticas ou outras, non? Moitas gracias. Vamos a votación. Votos a favor. Prospera por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, punto número 5, expediente 1133/2024, ditame da moción do concelleiro Marco Xal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, solicitando ao Concello a redacción das bases para a concesión de axudas escolares para o curso 24-25. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de maio do ano 24. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva desta moción, ditaminada pola Comisión Informativa.
Solicítase ao Pleno da Corporación Municipal de Ortigueira a adopción do seguinte acordo. Primeiro, reclamar ao Goberno galego a urxente... Perdón, estou lendo unha moción que non é, disculpa. Sobre as bases. Un segundo. Sí, perdón. O Grupo Municipal do BNG presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno o seguinte acordo. Instar o Goberno Municipal a elaborar as bases para conceder axudas aos estudantes e ás estudantes de Ortigueira e que cursen os seus estudos nalgúna das seguintes etapas educativas: educación infantil, educación primaria, educación secundaria obrigatoria, formación profesional ou na universidade no curso 2024-2025. Instar o Goberno Municipal a contemplar no orzamento municipal unha partida reservada para facer frente a esta convocatoria. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos membros presentes, acordou ditaminar favorablemente a moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal para ler, si quere, a moción. No, creo que a moción xa está lida, non? Por todas vos. O que penso que o que tocaría agora é que cada un de vos expuxese os vosos tal e despois eu dar a resposta, non? Moi ben, ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, por parte do Grupo de Goberno sí que se están a elaborar non só as bases para as becas de estudiantes para o curso do 24-25, contamos que a partida presupostaria de 40.000 euros, basámonos nesa, de momento, e podo dicir que estamos cos criterios que vai ser pola renta, por familia numerosa, ser monoparental, e estamos collendo un modelo de outros concellos, evidentemente adaptándolas ás necesidades do Concello de Ortigueira. Con que estarán seguramente calculando, dado que estamos acabando ca Lei de Bienestar, tuvemos que modificar as bases para a contratación de técnico de turismo, estuvemos cas outras bases, pois eu conto con que esteña para o próximo curso 24-25. Moitas gracias, señora Isabel Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nós estamos totalmente de acordo. Pareceme unha proposta moi optimista por parte do voceiro do BNG, porque, bueno, esperar que este goberno redacte unhas bases de axudas para o 24-25, é dicir, para setembro, pois pareceme ter moita fe neles, visto o que levamos vivido durante este último ano. Pero, bueno, nós estamos totalmente de acordo e apoiaremos, por suposto, estas bases para as axudas para os estudiantes. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Nós estamos totalmente de acordo tamén con esta moción, xa que a educación é un pilar básico para o noso futuro da nosa comunidade e temos que axudar a todo o que o necesite para poder disfrutar dela. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Ana Cartelle. Gracias. No tengo nada que añadir más a lo que dijo la señora Rego. Gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, esta moción tampouco debería deixar moito debate, non? Senón todo o contrario, consenso entre todas as forzas políticas aquí presentes, porque falamos de algo fundamental como a educación dos nosos fillos e das nosas fillas. É a base do noso futuro e a nosa responsabilidade de garantir que todas as persoas estudantes, independentemente da súa situación económica, pero especialmente aquelas que estean en situacións desfavoráveis, teñan acceso aos recursos necesarios para o seu desenvolvemento persoal e profesional. Recollendo o que dixo a señora Ana Franco, eu sí que son optimista, sí que, bueno, optimista en certo punto, non? Porque tamén lles lembramos xa o ano pasado, no mes de agosto, que era preciso elaborar unhas bases para que os estudantes e as estudantes de Ortigueira recibisen apoio económico. Daquela dixeron que non dera tempo e agora estamos outra vez a finais de maio e volven dicindo que están aí porque tiñan traballo atrasado. Pois non sei, menos mal que xa o dixamos o ano pasado e visto como funcionaron, presentamos esta moción, non? Porque vemos como funcionan ou mal funcionan e por iso pois instarles a que redacten as bases e que os estudantes e as estudantes teñan a oportunidade de ter acceso a axudas económicas. E aproveitando
que, como dixeron, que están falando dos orzamentos municipais ou que están en tramitación, que inclúan nesta partida unha nova partida de axudas escolares e que incluso incrementen a cantidade que acaban de dicir. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Eu simplemente dicir que estamos totalmente de acordo con esta moción e que a respaldamos e que, como dixo a concelleira antes, pois estamos nos trámites de facer eses últimos flecos para que o ano que ven, o curso que ven, máis que o ano que ven, teñamos esas bases para poder axudar, como dice vostede, aos nosos estudiantes de Ortigueira. Pasamos á votación. Votos a favor da moción? Por unanimidade prospera a moción. Moitas gracias. Pasamos logo ao punto número 6, expediente 1134-2024, ditame da moción do concelleiro Marcoxal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, interesados solicitar á Xunta de Galicia a modificación da Lei 6/2007, de Portos de Galicia. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Tesodítame. Ten a palabra o señor secretario. Dase conta deste ditame, cuxa parte resolutiva é a seguinte. Por anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galiza a non aplicación dos artigos 59, 60, 61, 62, 63 e 64 da Lei 6/2017 de Portos de Galiza as autorizacións para instalacións de lecer e similares propostas polas entidades locais, entidades sin ánimo de lucro, de xeito que queden exentas do pago das tasas pola realización de actividades no dominio público portuario. Flexibilización do pago das dúas últimas anualidades pola utilización do dominio público portuario por parte dos concellos. Por en marcha todos os mecanismos necesarios para a acumulación de os cobros de tasas por parte de Portos de Galicia non volva a ocorrer e se eviten os prexuízos que se están a causar. Un segundo. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros presentes, acorda ditaminar favorablemente a moción e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, eu estou completamente de acordo en que, por encima de que temos que facer os eventos en territorio de Portos, pois tamén podía cederlos gratuitamente as súas dependencias, porque o único que poden facer é aligatar un pouco o aparcamento, se te refires ao aparcamento. Entón, estou completamente de acordo e que bueno, parecesme, además, excesivas as tasas para que cobran, non? Moitas gracias, Isabel Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, tamén neste caso estamos de acordo coa moción do BNG. Creemos que, bueno, pois xa bastante responsabilidade temos como Concello de facernos cargo do mantemento de toda esa zona, da limpeza, etcétera, como para ainda encima, pois cada vez que usamos ter que pagar tasas polo seu uso. Entón, bueno, creo que é algo totalmente lexítimo de pedir. Eu confío en que se escoite que deixemos de pagar esa cantidade de tasas que estamos pagando a Portos de Galicia anualmente. Moitas gracias, señora Ana Franco. Ten a palabra o señor Juan Cao. Moitas gracias, señor alcalde. De acordo con esta moción, pensamos que as tasas de Porto son abusivas, e tendo en conta que, como di a miña compañeira Ana, que levamos o mantenimento das zonas verdes, que tuvemos enganchada a luz non sei cantos anos pagando ao Concello, o pago das tasas que temos que pagar para a realización do festival e das festas, pedimos que se quiten esas tasas. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Juan Cao. Ten a palabra a señora Ana Cartelle. Nos parece razonable apoiar esta moción. Moitas gracias. Como dice a nosa voceira, estamos totalmente de acordo con esta moción que, como decíades, entre todos, pois facemos actividades aí e as nosas
actividades pois xa supoñen un esforzo, se aínda encima pois é económico pois maiormente, non? E todo o que alivie as arcas municipais pois benvido sexan. Votos a favor? Perdón, ten a palabra o señor Marco Xal. Non, nada, xa comentaron todos os meus compañeros de corporación. Creo que o asunto está claro, que estamos en conta das taxas, ainda por riba de estar pagando, non, o mantemento e demais, e que tamén sería unha medida que axudaría a aliviar un pouco a gran cantidade financiera que ten o noso Concello. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Disculpe. Votos a favor desta moción? Prospera por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 7, expediente número 737/2024, ditame da moción do concelleiro do Grupo Mixto, señor Xal Orizales, entrecomillado, stop precariedade, traballo digno. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de maio do ano 24. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto da parte resolutiva desta moción. Por estes motivos, solicítase ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servicios públicos na nosa terra. Demandar do Goberno español a derrogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma de 2021 para a creación de emprego digno e con dereitos e aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza os novos dereitos. Instar o Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días a 32 horas a semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. Instar o Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos marco autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que contemplaba o apartado 2 do artigo 1º do decreto 7/2023 de 19 de decembro. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo, o emprego, formación e recoñecemento de prestacións, transferencia íntegra de formación para o emprego. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por un voto a favor do concelleiro señor Xal Orizales, integrante do Grupo Mixto, e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG, PSOE e Primeiro Ortigueira, acorda ditaminar favorablemente esta moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, está claro que todos os traballadores queremos traballar nas mellores condicións. Nos últimos tempos sí que está unha tendencia a que a clase traballadora dalle moito máis importancia a ter máis tempo libre, aínda que iso repercuta no seu salario. Isto se o miramos desde o punto de vista traballadores, claro, se o poñemos na pel do empresario é completamente ao revés. Canto máis se traballa, máis beneficios se xenera. Se lle poden pagar o mínimo, pois para que lle vamos pagar máis. Estamos lo vendo en varios sectores, como por exemplo a hostelería e o sector forestal. Se se reduce a jornada laboral, as empresas terán que contratar máis personal, o que leva máis costes para a patronal, e que seguramente non está por esa labor. Polo tanto, é necesario unha reforma laboral consensuada entre patronal, sindicatos, asentes sociais, etc. Iso sería o ideal. E é importantísimo, eu xa poñéndome como traballadora, que as empresas cumplan con todos os dereitos que durante tantos anos os traballadores nos custou conseguir os poucos que temos e que se incremente o número de especios das mesmas. Eu estou completamente de acordo ca moción presentada con o señor Xal. Moitas gracias, Isabel Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, tanto no caso desta moción como a seguinte, eu quero dicir que o noso partido foi creado como un partido de ámbito municipal.
non ten intereses máis aló do noso Concello, non? E así se reflicte de feito nos estatutos de Fundación de Primeira Ortigueira. Polo tanto, nestes temas que escapan ao ámbito local de Ortigueira, nos vamos a manternos ao marxe como partido, nos abstendremos nesta moción e na seguinte, a pesar de, pues das opinións persoais que cada un de nós, como integrantes do partido Primeira Ortigueira, podamos ter sobre cada un destes temas. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Juan Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Neste punto poderemos estar de acordo en varios puntos da moción presentada, moción tipo de partido, pero outros creemos que deberían de terse modificado para conseguir o fin que se busca. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Juan Cao. Ten a palabra a señora Ana Cartell. Muchas gracias. Por supuesto, ¿verdad? Como trabajadores requerimos un trabajo digno que implicaría un horario adecuado para poder conciliar la vida laboral y familiar, un contrato laboral que permita sentirse seguro en el puesto de trabajo y planificar la trayectoria vital y unos honorarios adecuados a la labor que se realiza. Para llevar a cabo todo esto es necesario un compromiso entre los empresarios, los trabajadores y sus sindicatos y el Gobierno. Todo lo que he dicho aquí es muy obvio, por lo tanto no tengo más que añadir. Muchas gracias. Ten a palabra o señor Marcos Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, en definitiva, non sei o que votarán a continuación, máis ou menos, algúns sí ou algúns non, pero a verdade é que para nós sí que se fai difícil votar en contra desta moción. Por qué? Porque con esta proposta o que se pretende é dar pasos para solucionar un mal que padece a nosa sociedade, que non é outro que a pobreza laboral. E ainda que algúns partidos se cinguen só a nivel municipal, é algo que nos afecta tamén neste Concello. Polo que, ainda que iso é a unha moción nacional galega, pois tamén nos afecta aquí no noso Concello que é Ortigueira, non? Hoxe en día, o de ter un traballo xa non significa ter un traballo digno. Moitas persoas non conseguen chegar a fin de mes para afrontar gastos básicos como vivenda, manutención ou para a calefacción no inverno. Esta situación afecta especialmente a nosa comarca e ao noso Concello en particular, sendo máis visível na mocidade, sobre todo, e nas mulleres, que sofren os soldos máis precarios e contratos temporais. Por iso se propoñen as diferentes medidas como urxentes para rematar con esta precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e a temporalidade en todos os sectores, tanto no ámbito privado como nas administracións públicas. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Seguindo un pouco co que dixo a nosa voceira, nosotros estamos de acordo en que todos os traballadores e as traballadoras teñen que ter os dereitos que lles marque a lei e estamos tamén de acordo en que hai que facer unha reforma laboral seria e consensuada con todos os axentes sociais. O noso voto vai ser de abstención, porque estamos de acordo en algunhas cuestións de fondo, pero hai outras nas que poderíamos estar desbatindo bastante sobre o particular. Vamos a proceder logo á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción. Pasamos logo ao punto número 8, expediente 1135/2024. Ditame da moción do concelleiro Marcos Xal Orizales, integrante do Grupo Municipal Mixto, rexeitando de pleno rexeitando do pleno o proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta de celulosa de Altri en Palas de Rei. Ten a palabra o señor secretario para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 24 de maio do ano 24. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta do extracto relativo á parte resolutiva desta moción. Proponse a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestar o rexeitamento ao macroproxecto industrial altamente contaminante de Altri porque supón a consolidación dun modelo de dependencia e espolio, o incremento do proceso eucaliptizador e porque terá múltiples afeccións negativas ao conxunto do país, ás comarcas veciñas da megafactoría, ao río Ulla e á ría de Arousa.
Segundo, dirixirse á Xunta de Galiza para que informe negativamente o proxecto e impulse a colaboración coas diferentes administracións e o tecido socioeconómico, a multifuncionalidade do monte, o desenvolvemento autocentrado, sustentable e equilibrado das cadeas de valor da industria forestal e a xeración de emprego de calidade neste sector estratégico da economía galega. Exixir ao Goberno galego a aprobación dunha alternativa para a dinamización socioeconómica da Ulloa, a terra de Melide e o Alto Ulla, co obxectivo de fomentar actividades sustentáveis que xeren emprego e que fixen e atraian población, así como o desenvolvemento dun plan para a mellora integral de calidade da auga e da biodiversidade da bacía do río Ulla e para a rexeneración e a reactivación productiva da Ría de Arousa. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por un voto a favor do concelleiro señor Xalo Orizales do Grupo Mixto e 6 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG-PSOE, Primeiro Ortigueira, acorda ditaminar favorablemente a dita moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, aló polos anos 70, cando ainda casi ningún de nosotros existía, cando se pretendía instalar a lúmina aluminio, tamén se creou ese rechazo, manifestacións en todos os sectores, e agora a pregunta é, no 2024, que sería da Mariña sin a lúmina aluminio, concretamente Xove San Cibrao. E outra pregunta, que será da Mariña sin a lúmina? Os que naquel tempo se manifestaban en contra da súa instalación, hoxe maniféstanse para que non se marche. Esa é a realidade. A instalación de empresas agora, naquel tempo, non é o mesmo que agora. Calquera pensaba que se instale ten que cumprir unha serie de normativa e cumplindo co legislado tanto autonómica como estatal como nas normativas da Unión Europea. Normativa bastante rigurosa, como todos sabemos. Desde sempre, en Ortigueira, sempre tuvemos a costumbre de prohibir todo. Nunca se quere nada, que se vaya para outro sitio. Pero o que sí temos é a contaminación que sofrimos das Pontes, que sofrimos das Somozas, pero non temos ningún tipo de beneficio. Eso sí, de beneficio non temos, temos contaminación. E outro punto a ter en contra é a venta de madeira. Un dos principales factores económicos que ten este concello, que gracias á venta de madeira, a xente puido acceder a darle aos seus fillos uns estudios superiores, ir ás universidades, arreglar as casas, é dicir, moverse a economía nas familias. Non todos podemos ter, non somos fillos nin de funcionarios, nin de empresarios, nin de nada. E foi unha gran axuda, desde hai moitos anos, a madeira. Este concello cuida os seus montes. Non pasa o mesmo que en Portugal. Este concello cuida os seus montes. Estou segura que cada vez, o tempo dará razón, se cuidará máis. Por que se plantan eucaliptos? Pois porque, mire, a día de hoxe é a plantación que máis beneficios xenera en pouco tempo. Ainda que vostedes son anti-eucaliptos, que non entendo a razón, estou explicando, xa me gustaría a min que me expliquen algún día, é necesario que veñan empresas, porque así, se necesitan a madeira, iso influirá no precio da mesma, incrementando, esperemos, o precio porque está pasando por unhas horas baixas. Solo temos un competidor nestes momentos, que veña outro, eu creo que sería unha solución. E para rematar, pois se vivíramos do aire, pois mira, pois prohibiríamos todo. Coches que tamén contaminan, motos, pero non é o caso. E as empresas que se queiran instalar, que cumplan con toda a normativa exixida e que se instalen. Esperemos que co tempo a Palas de Reis non sufra a situación que está sufrindo agora a Mariña, sobre todo San Cibrao. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora Isabel Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Pois eu remítome ao dito anteriormente. Isto escápase ao ámbito municipal. Ainda que pois cada un de nós podemos ter a nosa opinión particular como partido, pois tomamos a decisión de absternos nesta moción tamén. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Juan Cao.
Gracias, señor alcalde. Como na moción anterior, podemos estar de acordo en varios puntos, pero necesitamos aclaracións por parte da Xunta e da empresa de diferentes puntos que non están nada claros, como temos presentado no Parlamento. Por un lado, exiximos o cumprimento riguroso dos requisitos exixidos pola legislación ambiental, así como a avaliación por parte da Xunta de Galicia do principio de non causar ningún prexuicio significativo ao medio ambiente, establecidos no Regulamento 2020-852 relativo a facilitar as inversións sostibles. Esclarecer de maneira formal a realidade do proxecto empresarial vinculado á empresa Altri e os cambios producidos no proxecto, a prevención sobre o tipo de actividade empresarial, volume de investimento, número de empregos previstos e necesidades de recursos expresados pola empresa ao Goberno galego ao longo do tempo. E expoñer públicamente os compromisos adquiridos polo Goberno galego coa empresa en termos de financiación, procedemento administrativo e investimentos directos e indirectos asociados á intención da empresa de implantarse en Galicia. Moitas gracias. Muchas gracias, señor Juan Cao. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Muchas gracias. Voy a comenzar diciendo que en el 14 de febrero del año 22 el Parlamento gallego aprueba por unanimidad la instalación de la planta de fibras textiles de Altri en la provincia de Lugo. Voy a desglosar algunos puntos que dicen los representantes del Bloque Nacionalista Galego. La Xunta do PP y la empresa portuguesa Altri promueven la construcción de una macrofactoría de producción de celulosa. Este proyecto tramitouse con falta absoluta de transparencia. Aquí les tenemos que responder desde la Xunta de Galicia que no hay engaños ni falta de transparencia. El proyecto estuvo y está en la página web de la Xunta. Son más de 12.000 folios, difíciles de leer todos. Todo el mundo sabe que es una fábrica que necesita agua dulce. Por lo tanto, cata el agua del río y la que sobra vuelve otra vez al mismo río. La capacidad máxima de catación es como los grifos de una casa. Tenemos una capacidad, pero no los abrimos todos al mismo tiempo. Además, hay una diferencia entre la celulosa Kraft, que es la de ENCE, y la celulosa líquida. La primera es mucho más contaminante, aunque ya se están tomando las medidas impuestas por la legislación pertinente. Y esta segunda es de ciclo cerrado, porque son de última generación. Además, tenemos que saber que no puede haber fibra sin celulosa. El segundo requerimiento que hizo el Bloque Nacionalista Gallego es que estamos diante dunha actividade industrial que non é sostenible e moito menos circular. ¿Y qué dice la ONU sobre la sostenibilidad? Es la capacidad de satisfacer las necesidades del presente sin comprometer la habilidad de las futuras generaciones y de satisfacer sus necesidades propias. ¿Y cómo se define la sustentabilidad? Es la habilidad de prosperidad económica sostenida en el tiempo, protegiendo al mismo tiempo los sistemas naturales del planeta y preveyendo una alta calidad de vida para las personas. Con respecto al proceso industrial circular, se fabrican productos reciclables que contribuyen al desarrollo de la economía circular, basada en la máxima reutilización de los recursos para cuidar el entorno natural. Lo hacen con la biomasa y los gases que se utilizan para generar nueva energía. Y además, más adelante, se proyecta poner un reciclado de fibras, por lo que así se cerraría todo el ciclo. Comentan también que tendrá un impacto sobre el territorio y el paisaje. La fábrica no tiene dimensiones gigantescas, tiene una zona de almacenamiento. Aquí tenemos la fotografía, por si a alguien le interesa verla. Tiene una zona de almacenamiento, una zona de descortezado, una zona de energía, el almacén de materiales, el taller de mantenimiento, las calderas,
el tratamiento de fibras con chimenea, que es la propia fábrica, y la zona de clasificación, tratamiento de agua y depósito. Todo ello en una zona verde. Además, está a 3 kilómetros del Camino de Santiago. Lo que puede producir impacto visual es la chimenea, pero tiene un corredor de frondosas que habrá que esperar que crezcan. Así lo afirmó el presidente de la Federación de Asociaciones de Amigos del Camino de Santiago. Presentan otro punto que dicen que prevé un consumo de grandes cantidades de agua procedentes del río Ulla. Todas estas afirmaciones no son ciertas. Según la clasificación del río, se aplican todas las normas. En este caso, la clasificación del río es bueno, por la que la Ley de Aguas Autonómica no puede permitir ninguna actividad que altere esa clasificación. Y la Unión Europea acaba de aprobar hace 15 días el Reglamento de Usos Clínicos de obligado cumplimiento. Condicionará de manera decisiva la política forestal, agroalimentaria, incrementando la eucaliptización y afectando a los equilibrios y a la biodiversidad y a las cadenas de valor industrial de la forestal gallega. Pues la respuesta a esto es que el sector agroganadero no puede verse afectado en ninguna de sus actividades por las normas europeas de la Unión Europea DR. Y si los mariscadores no se quejan, ¿verdad?, de ENCE que vierte el sobrante a la ría, estos vierten el sobrante, que no llega al 0,5% del total utilizado, porque el agua se vuelve a reutilizar, es circular. Se utiliza 40 kilómetros más arriba de la ría y muchísimo más arriba del punto de captación. El límite máximo de la temperatura de ese agua de vuelta debe ser más 3 grados por la ley de aguas. Por lo tanto, las vacas pacerán igual, darán leche igual, se harán quesos igual, etc. Además, todos estos condicionamientos vienen suplementados por unas firmas con unos estamentos que son legales, como son la Declaración de Nueva York, el Pacto Verde Europeo, la creación del Observatorio de la Naturaleza, que entra en vigor el 30 de diciembre del 24. Estas todas, además de todas estas, la Ley de Patrimonio, la Ley de Patrimonio Cultural, la Ley del Medio Ambiente, las normas subsidiarias del Plan Básico Autonómico, que no se puede cambiar el uso del suelo. Estas mismas asociaciones de propietarios y productores manifestaron que no es necesario derogar la moratoria. Llega con hacer una gestión sostenible y cuidar los montes. En el inventario continuo de la Xunta se demuestra que no hay tanta extensión de eucalipto como se pensaba. También tenemos la Agenda 2030 aprobada por el Parlamento Español y que ustedes, señores del bloque nacionalista, votaron a favor en el año 2015. Luego está el Plan de Acción para la implementación de la Agenda 2030 en el 18, que sentó las bases de estrategia para la gestión sostenible aprobada por el Consejo de Ministros del 5 de junio del 21. Esta estrategia hay 8 retos y uno de ellos es el Plan de Recuperación. Y recuerdo que todo lo han votado ustedes en el Parlamento de Madrid. Bien, tengo más que decir. Gracias. Muchísimas gracias, señora Ana Cartelle. Tenga palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Diría ya co destripador, vamos por partes. Entón, a señora Rego, recoméndolle que deixe de falar da miña vida persoal e de facer comentarios respecto a ela. Eu non son fillo de funcionario, meu pai era limpador e a miña nai traballa de caixeira. Entón, os comentarios de si somos fillos de funcionarios e demais, deixos aparcados, polo menos comigo, e tamén, como dixo no primeiro punto, falou que eu tiña máis facilidades que as demais persoas por ser funcionario. Xa que non me deron o turno de palabra cando o pedín, pois aproveito agora para decirlo, non? Entón, a vida persoal creo que é unha parte da nosa vida
que ten que quedar aparcada nos plenos, e a parte ou a vida política é outra que sí que se pode mencionar aquí. Eu, de momento, respeteille sempre a vida a todos os concelleiros e concelleiras aquí neste pleno, entón tamén pido que deixen de usar a miña vida persoal para atacarme. Se non teñen con que atacarme, pois invéntense algo, que xa tamén o fan, pero deixen a miña vida persoal aparcada. Iso é o primeiro. Despois, a mí non me gusta facer política ficción, que a que fai vostede ca Mariña Lucense. Eu non sei o que sería Cervo, nin Xove, nin Viveiro, sin a Lúmina. Vostede tampouco sabe, e ninguén daqui o sabe, porque penso que ninguén fai aquí ciencia ficción. Sí, ríase, que é de moita risa. Igual que o de mentir sobre os plenos do luns. Revise o pleno, se quere, do mes de xullo, creo que foi o de organización e funcionamento do pleno, no que eu dixen de ser os vendres, nunca dixen os luns. Así que reviseo, por favor. E despois xa pedirá desculpas. Despois, imos ca moción, que é o tema realmente importante aquí, disculpen, fan moita referencia a que só é o bloque, non é o bloque. Voulle dicir algúns dos colectivos que tamén protestan por esta implantación desta macrocelulosa. Ademais das 20.000 persoas, ou máis de 20.000 persoas que se manifestaron o pasado domingo, hai diferentes organizacións, colectivos como a Federación Rural Galega, o Sindicato Labrego Galego, Unións Agrarias, a Federación de Mulleres Rurais, o Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica Galega, diferentes consellos reguladores de denominación de orixe, a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes, a Asociación de Produtores e Produtoras Ecolóxicas de Galiza, a maioría de socios e persoas da Asociación Forestal da Galiza, que fixo, ademais, unha enquisa, e a maioría votou a favor diso, pero tamén esas máis de 20 e pico mil persoas que comentei ao principio, que se manifestaron en Palas de Rei, vidas desde todos os puntos de Galiza, para impedir pois esta outra trasnada, non, na Galiza, como ben dixo a concelleira Cartelle, a señora Cartelle, de Ence en Pontevedra. A señora Rego só lle faltou dicir, non, que para os beneficios xa adiantou incluso o PP pola dereita, que así podría ser a voceira do PP ou incluso dun partido aínda máis a dereita do PP se houvese. Pois sí, algúns dos argumentos que deu son tal cual deles. Pero, bueno, como queiga, non? Só lle faltou dicir que tamén para o beneficio da Ortega instalásemos aquí os polígonos eólicos. Só lle faltou dicir iso. Incluso por vostede pediría altri no río Mera. Despois que deixase a contaminación do río Mera, pero incluso pediría un altri aquí en Ortega. Moi ben. Aí cada quen co seu, non? Pois, en definitiva, non é só o BNG, son todos os colectivos, todas as federacións que acabo de comentar. É un clamor social e parece que seguen sen entender o que significa a instalación de altri en Palas de Rei. Pero si entenden, como sempre, os grandes pelotazos para vostedes e os seus amigos do PP. Falan tamén de postos de traballo moitas veces nos informes que recollean 500, cando este a pleno rendemento. E no Parlamento, fai uns días, solicitaron 250 millóns de euros para esta industria. Fagan as contas. Canto vai sair cada posto de traballo desta factoría? Digo eu, €500.000. Pero comparen isto con outro dato, se lles interesa, coa axuda que lle dá a Xunta ás persoas que queren incorporar ou crear unha explotación agraria. Sábeno? Digo eu tamén, €30.000. Pero a Altri querenlle entregar 500.000. Esta é a súa famosa política de apostar polo rural? Non o sei. Logo, falou a señora Cartelle de que a fábrica non é de grandes dimensións. Só vai ocupar 366 hectáreas. Algo pequeniño, 366 hectáreas. E altera drásticamente a paisaxe e afecta negativamente a numerosos concellos da contorna. O impacto ambiental tamén é preocupante, dado que a zona afectada foi proposta para a ampliación da rede Natura 2000. Se queren tamén, señora Rego, poñamos aquí Altri, desmontamos a rede Natura que temos en Ortieira e quedámonos tamén sin o primeiro Centerbird que tamén prometeron, non? E a alberga hábitats e especies en risco de extinción.
Ademais, a contaminación por emisións de gases e verquidos industriais prexudicará tanto a saúde pública como a calidade das augas do río Ulla e da ría da Arousa. Igual a ría da Arousa para algúns lles queda lonxe, pero pensando un pouco máis colectivamente como pobo, nos afecta a todos, non só a ría da Arousa ou a comarca da Ulloa. Calcúlase tamén que esta planta consumirá uns 46 millóns de litros de auga ao día, dos cales 16 serán directamente de consumo e os outros 30 millóns serán devoltos ao río Ulla, previamente tratados con químicos, aumentando así a contaminación das nosas augas. Culturalmente, esta macrofactoría tamén afectará o ámbito de protección do BIC Camiño de Santiago. Claro, o Camiño de Santiago xa demostraron aquí tamén no pleno que lles importa pouco. E outros bens culturais da contorna, co que se volve a atacar o noso patrimonio histórico. Económicamente, o proxecto non só terá un impacto negativo nas actividades económicas e no emprego da contorna, senón que tamén condicionará a política forestal, incrementando a eucaliptización. Explico yo agora, señor Rego, o BNG non está contra os eucaliptos, o BNG está contra o monocultivo de eucaliptos. Os que teñen montes, meus avós tiñan montes, non só teñen eucaliptos, teñen nogueiras, teñen castiñeiros, etc. Creo que é algo que protexe un poquinho máis o noso medio ambiente que só ter eucaliptos. Igual, debería de saber un pouco máis como afecta o monocultivo de eucaliptos a nosa contorna, non? Ademais está demostrado como afecta tamén nos incendios e como se fai ou como se poden parar os incendios facendo diferentes cultivos de árbores. E tamén afecta os equilibrios e a biodiversidade industrial forestal galega. Estamos diante dun proxecto que atenta contra os intereses xerais de toda Galiza e non só das comarcas da Ulloa. Non podemos permitir que se repita o modelo de industria de enclave e de espolio colonial dos recursos naturais do noso país, como xa sucedeu coa celulosa de Ence na ría de Pontevedra ou como ocorre coa depredación e o espolio eólico, que tamén nos afecta aquí no Ortegal. Por poñer outros exemplos, este modelo de disponibilidade de solo barato e eucalipto a prezos baixos, cunha primeira transformación con escaso valor engadido, destinada principalmente á exportación, non é sustentável, nin é beneficioso para a nosa economía local nin nacional. Dicía a señora Cartello ao principio que o BNG votou a favor no 2022, foi, non? A que todos fomos enganados unha vez. Pois o bloque tamén lle enganan. Seguramente a primeira ortega tamén o enganan, ao PSOE tamén o enganan, a Xuntos a ti creo que siguen enganados e ao PP tamén o enganan. A todos nos enganan, pero todos aprendemos dos enganos, aprendemos despois a buscar información e nas votacións seguintes o BNG votou en contra. Pero o que iba a ser unha empresa téxtil pasou a ser unha macrocelulosa. Entón, os proxectos sí que se modificaron, non foi transparente o proceso e, como digo o proverbio este, non, que de sabios... Como era? Que se me foi? Si, eso, que rectificar de sabios, pois o BNG ainda estivo a tempo de poder rectificar e agora mostrar o seu rexeitamento a esta implantación que nos queren facer desde a Xunta de Galiza. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcoxal. Eu simplemente comentar unhas cousiñas sobre este particular e que nos interesan a todos, non? A ver, Ortigueira é un pulmón de eucalipto non solamente de Galicia, sino tamén de España. Fai poucas datas, veo aquí Altri, aquí a nosa casa, aí o Teatro da Beneficencia, dá unha charla sobre este proxecto, veu xente do Concello de Cedeira, veu xente do Concello de Cariño, bueno, viñeron maderistas, veu de todos os sectores, produtores e demais, e comentaron o proxecto. Temos que saber todos que en Ortigueira un dos motores económicos que temos fuerte, e como alcalde o estou dicindo, é o sector forestal, o sector da madeira e en concreto do tema do eucalipto. Para eles, dito por eles, naquela reunión, isto é unha oportunidade histórica. Non o digo eu, o dixeron eles aquí nesa reunión. Produtores, maderistas, incluso xente que traballa en outras áreas do sector da madeira forestal. Por tanto, Ortigueira non pode desaproveitar esas oportunidades que existen.
Xa non me vou a meter nos datos que acaba de dar a nosa voceira sobre estas particulares e sobre os cambios que tivo o bloque, dice vostede que é de sabio rectificar, pois, oye, está ben, pero eu creo que naquel primeiro momento vostedes pois fixeron o que tocaba, que era apoiar un proxecto industrial importante que iba a dar, e que vai a dar, eu espero, moitos postos de traballo directos e indirectos, e que, sobre todo, a Ortigueira, aos produtores, aos nosos veciños e veciñas que teñen montes, minifundios moitas veces, de poucas hectáreas, que serviron e sirven e servirán, espero, para que moitas persoas teñan un suplemento para a súa pensión, para comprar un coche ou para facer uns estudos. Eso sucede en Ortigueira de maneira de produtores a pequena escala e tamén dos maderistas que fan negocio, contratan persoas que son da comarca e desa maneira generan emprego e generan riqueza para Ortigueira. Por lo tanto, o sector forestal, e cando lles escoito o tema de proceso eucaliptizador, claro, non parece que vostede está moi a favor do eucalipto, non? Cando falan de proceso eucaliptizador, non? Como se fora o eucalipto, pois fora un paradigma de algo moi negativo, cando o que estamos vendo é que a propósito dos incendios forestales que vostede falaba, pois é unha comarca, e ojalá vamos a tocar madeira, porque iso ben saben vostedes como é, pois levamos moitos anos, gracias a Dios, pois sin ter eses incendios forestais tan potentes que houve en outros sitios de Galicia, e eu penso que é porque se está cuidando o monte. E iso non significa que non se dé pé a outras plantas, non? A outros tipo de árboles, como vostede apuntaba ahora, pero sí temos que ter en conta a realidade de Ortigueira e que a realidade como motor económico, o sector forestal, para nosotros representa algo moi importante. O Partido Popular non lle vai a dar as costas a este proxecto. Vamos a estar rigurosos no tema das condicionantes legais para que se implante esa planta con todos os requerimentos, como ben sabe vostede, a Unión Europea e a lei galega e a lei estatal é extremadamente escrupulosa en todo isto, e imaginamos que non estamos en calquer tipo de continente. Europa sabe vostede que é escrupulosa na defensa do medio ambiente, e eu espero e desexo que se poña esa planta cas condicións legais e cas condicións de todo tipo para que dé emprego, genere riqueza e que a Ortigueira, como pulmón de Galicia e de España de eucalipto, pois lle vai a ben e generemos desa maneira un precio máis potente, máis competitivo, que ao final revirta nos bolsillos dos nosos veciños e veciñas que teñen no monte pois esta riqueza non tangible, non? Vamos a pasar, se lles parece, a votar o fondo da cuestión. Votos a favor desta moción. Votos en contra desta moción. Abstencións. Non prospera o punto. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que sería moción de urxencia expediente 1209/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 28/2024 CEA. Vamos a leer a moción. Proposición ao Pleno. Ante a existencia de ditos gastos que non poden demorarse hasta o exercicio seguinte, para os que non existe crédito no vixente orzamento da Corporación, e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesourería, faise precisa a modificación de crédito de devandito orzamento. Orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito. Visto que no expediente constan, primeiro, memoria do alcalde na que se especifica a modalidade de modificación de crédito ou financiamento da operación e a súa xustificación. Segundo, informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo da estabilidade orzamentaria. Terceiro, ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37/2, apartados A
e B, do Real Decreto 500/1999 do 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 39/1988 de 28 de decembro, reguladora das facendas locais en materia de orzamentos, que son os seguintes. Primeiro, o carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo en exercicios posteriores. Segundo, a inexistencia no estado de gasto do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica, que deberá verificarse no nivel en que estea establecida a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considerarase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo á súa aprobación inicial polo Pleno, de conformidade co disposto no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, e no artigo tamén 22.2a da Lei 7-1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réximen local. En consecuencia, propoño ao Pleno a adoptación do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario, suplemento de crédito, financiado con cargo remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumo. Partidas, son as partidas 135.22104, 18.077, 326/22799, 865,75, 165-609, 17.572,21, e 320-63200, 4.926,49. Total, remanente de tesorería, 41.441,85. Segundo, expor que o expediente ao público mediante anuncio no boletín oficial da provincia, que en 15 días hábiles durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións, en este caso contrario. O Pleno disponerá dun plazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor a aplicación os correspondentes créditos con cargo ás aplicacións dos estados de gastos do Orzamento Municipal 2024. No obstante, o Pleno adoptará o que considere oportuno. Dado que o expediente non está incluído na orde do día desta sesión, débese someter á votación de urxencia do mesmo. Esta urxencia ven dada pola necesidade de dispor canto antes dos créditos suficientes para o financiamento de gastos inaprazables e consta na memoria da alcaldía que forma parte do expediente, dos que cabe destacar: primeiro, os traxes de intervención para o GES, xa que actualmente de traxes homologados e que reúnan os requisitos de protección necesarios. Segundo, liquidación das obras de intervención nos espacios exteriores do CEIP no colexio para existir na execución das mesmas diferencias en unidades de medición co proxecto, e pensamos que é necesario acometelas nestes momentos para que as instalacións queden o mellor posible. Terceiro, abastecemento de auga no campo da Silva para solventar o antes posible os problemas que veñen soportando dende fai moitos anos esa veciñanza. Ábrese o debate para urxencia. Ten a palabra o señor Marcos Xal. Grazas, señor alcalde. O nome é Marco, non Marcos. Despois, eu sigo ca dúbida nos plenos, porque supoño que o primeiro partido que teria que falar é xunto a ti, non? Que é o que ten menos representación, e despois teria que ir eu, ou como é? Me dice o secretario Grupo Mixto, indistintamente, pero bueno, si quere, facémolo ao revés. Non teño ningún problema. A mí dame igual, pero como uns días funcionan dunha forma e outros días de outra forma, pois non me queda claro, porque como andan cambiando, pois é iso que... Non sei, si quere, como prefiere? A mí dame igual. Si lle dá igual, non o comentaría. Sí que o comento porque é para comentar. Como vostedes tamén comentan outras cousas, pois eu tamén teño que comentar, non?
Cando se fan as cousas ben, tamén llas digo, e cando se fan mal, pois tamén habría que dicilas, non? Yo agradezco. Vale, antes de nada, gustaríame que tamén explicasen os traxes do GES, porque en algunha factura anterior aparecían tamén os traxes do GES, fai tempo. Entón, que pasou con eles? Compraronse uns que non se debían ou que? Non chegaron. E agora acaban de dicir que estaban mal, non? Bueno. Vale. Pero, bueno, canto antes o dicimos, antes ocorre, non? Que cando pensamos que as cousas non poden ir a peor, son capaces de empeorala. Este é o cambio que nos prometía, non, señor Calvín? Este é o cambio, señor Rego. Este é o revivir de Ortigueira. Atacando, seguiremos con Xunta Valentín. A pesar de meter a moción vía de urxencia, esta mesma tarde, non dá tempo que prácticamente analizala, pero nós sí que facemos os deberes, e analizámola e límola así por riba, revelarnos unha situación preocupante para o noso Concello e o seu futuro máis inmediato. A pesar de que inicialmente parece que os ingresos superan os gastos, nos capítulos 1 ao 7, a realidade é que despois de realizar os axustes SC10 necesarios, os ingresos resultan insuficientes para cubrir os gastos correspondentes. Isto implica un déficit orzamentario de menos 229.025,09 euros, conforme a definición do SEC 2010, en números vermellos, os grandes xestores. Perdón, me comenta o señor secretario que primeiro a urxencia. E logo entraríamos, si se refire así, pois entramos no fondo, si les parece. Vale, bueno. Falamos da urxencia. Non teño nada que dicir. Isabel Rego. Señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. O presuposto do GES é do 31 de xaneiro de 2024. Preséntanos isto, eu vino hoxe pola tarde. Non entendo a urxencia. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Señor Juan Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Non vemos a urxencia para nada. Metelo a 3 horas do pleno parécenos unha tomadura de pelo. Cando están os presupostos, como di a señora Ana, do 31 de xaneiro. Non nos cadran as cousas. Bueno, creemos que sí, pero no fondo falaremos. Moitas gracias. Señora Ana Cartelli. Bueno, pues yo no tengo nada que añadir. Yo creo que esto puede ser necesario. Es necesario. Votamos a urxencia, entón. Votos a favor da urxencia. Votos en contra. Necesitamos maioría absoluta e queda rexeitado. Non hai máis cuestión. Pasamos logo ao seguinte punto. Non sei se hai algunha moción de urxencia máis. Nada máis. Ben. Resolucións ditadas pola alcaldía, punto número 11, dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen acceso a resolucións ditadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporado co expediente. Punto número 12. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta no expediente do pleno dilixencias coa relación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local. Punto número 13. Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno a instancias dos grupos municipais. En cumprimento do acordado na última sesión ordinaria do 23 de marzo do ano 24, con data 2 do 4 do 24, remítese á Dirección Xeral de Mobilidade e á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade o acordo relativo á moción de Primeiro Ortigueira relativa ao incumprimento de condicións e mal funcionamento do transporte regular. Pasamos ás preguntas. En primeiro lugar, vamos a contestar aquelas que quedaron do pleno anterior realizadas na anterior sesión plenaria. Preguntas realizadas polo señor Xal Orizales. Primeira pregunta. Como ten pensado proceder o Concello de Ortigueira co camiño da costa en Loiba? Señora Isabel Rego.
Sí, señora Rego, ao final da sesión, a sesión plenaria, lle fala vostede ao concelleiro, se lle parece. Moitas gracias. A segunda pregunta que nos plantexa: están achegando á veciñanza notificacións de multas da Policía Local con dirección Praza do Olivo. Aclarar onde está esa praza. Creo que as persoas que lle chegan as multas da Policía Local por estar mal aparcados saben perfectamente onde estaban aparcados, pero aclaramos que a Policía Local nos boletíns de sancións poñen Praza do Olivo para identificar máis concienzudamente, correctamente, a zona onde está aparcado o vehículo, xa que podían poñer a Alameda, pero sería moito máis ambiguo. Por iso fan así os municipais. Preguntas realizadas polo voceiro de Primeiro Ortigueira. Primeira cuestión: non se poden cubrir as pistas de pádel da Preguiza, que solución teñen? Ben, nosotros estamos traballando en esa vía aínda, na deixamos morta, pero estamos mirando outros espacios para comprar fora do que lles demos outras opcións que serían en outros vamos a dicir que terreos que ten o municipio, pero quedan alonxados do que sería o núcleo. O Club de Pádel precisa que estén máis en Ortigueira e estamos vendo distintas ubicacións que teríamos que facer un investimento para comprar os terreos para ter unha ubicación onde eles poidan ter as pistas de pádel 3 que precisan para poder competir nas mellores condicións. Estamos traballando nelo, pero os da Preguiza ainda non lle poido dicir que están desbotados, porque onte mismo tuvemos unha reunión e aquí estaba o presidente da demarcación de Costas e estamos traballando aínda en que teñan a ben o Partido Socialista neste caso, pois xa que ali xa hai dúas, pois que nos deixen montar a terceira e cubrirás todas, e aí quedaría, pois, como pensa vostede e como que creo que pensamos todos, nun sitio paradisíaco, xogando ao lado do mar, e donde todos xa hai dúas, sería todo máis sinxelo e moito menos costoso. Traballamos nesa opción, pero tamén estamos con outras ubicacións por si fora necesario tomar partido por elas. A segunda cuestión: diron a solución ás vacacións da axuda a domicilio coa intención de sacar convocatoria para poder contratar personal, cando e que sacaría? A señora concejala de Servicios Sociais. Sí, pues dende fai meses xa se traballou no tema das vacacións do persoal. Moita parte delas están disfrutando e, bueno, en principio o que se segue é chegar a que todas as disfruten claramente. Pregunta número 3: comprouse unha cociña por valor de 7.000 euros para o mercado municipal. Cal vai ser o seu uso? Sí, pois comprouse esa cociña, porque, bueno, temos un grupo de persoas, as fogoneras, que probablemente todos coñezan ese colectivo, que fan cada sábado, un sábado ao mes, pois unha actividade que cada vez move a máis persoas. A parte de a actividade que elas fan, este ano fixemos unha actividade de cociña nos centros sociais, pero, bueno, aquí en Ortigueira levouse a cabo no mellor sitio que se pode levar, que é con esta instalación nova que está tendo moi ben resultado. Moitas gracias. Preguntas realizadas polo voceiro do PSDG.
Cando se vai a finalizar o proceso de estabilización? O prazo é ata final de 2024. Como ben din, antes do 31 de decembro do ano 24. Segunda, a pantalla da Alameda, dudas si o anclaxe poderá, co peso da pantalla, hai informe técnico, supoño que xa sabe que hai un director de obra que é o que ten que dar as instruccións ao respecto porque é o técnico encargado deste menester, como vostedes teñen que saber. Pregunta seguinte, como está o trámite das obras da ponte sobre o río Valeo no lugar do Souto, a obra da Rúa do Salgueiro, solar cheo de auga ou do muro da Plaza de San Roque? Concelleiro. Resulta que en 8 anos non foron capaces de saber... Proceda a contestar a pregunta. Tranquilo, tranquilo. Por favor, podemos contestar a pregunta. En 8 anos foron capaces de saber canto costaba amañar a piscina do Salgueiro e resulta que agora teñen moita prisa por amañarlo. Bueno, do Prazo de San Roque caeu en outubro do 20, tamén venlle esa presa agora. A do Río Valeo, sei que sei, máis ou menos o mesmo. Nada, a diferencia do goberno anterior daremos solución a todos estes problemas. Non lles quepan a menor dúbida. Moitas gracias. Preguntas para a Conselleira de Servicios Sociais. Primeira pregunta, explicar si está ou non ao día o servicio de axuda a domicilio. Esta pregunta ten unha segunda parte que prefiero empezar por ela, que preguntan si é coñecedora do traballo dos traballadores de cada departamento. Agradezo especialmente esta pregunta porque me dá a oportunidade de explicar aos veciños todo o que se fai dende o Departamento de Servicios Sociais. E antes de empezar ca exposición, gustaríame agradecerlles ás 7 persoas que están ali traballando o esforzo que están a facer para levar a cabo o traballo día a día e para conseguir todas as propostas que se levan a cabo ali. Como ben saben todos, e ora os veciños van a saber tamén, contamos na actualidade con 2 traballadores sociais. Un que está a xornada completa e outro que está conveniado co Concello de Cerdido e que ven días alternos cada semana. Na etapa anterior había 2 traballadores sociais, co que podemos decir que estamos a facer máis con menos. Dende setembro do 2023 tramitáronse cerca de 200 expedientes de dependencia, tanto de carácter inicial como revisións. Estamos estando nesta área de tramitación totalmente ao día en canto a solicitudes, xa se está contestando a primeira pregunta. Visitas domiciliarias, informes sociais, incluídos moitos pendientes do mandato anterior. Todo isto, por suposto, sin cita previa e sin lista de agarda da veciñanza de Ortigueira. Ademais, podemos decir que xa empezan a chegar resolucións de aprobación tanto de libranzas no servicio para cuidados no entorno familiar como para outros recursos como son os AP, centro de día, residencias, etc. Outros expedientes están a esperar a resolución por parte da Xunta. No resto de citas, solicitudes e tramitacións diversas como poden ser de discapacidade, do RISGA, axudas de emerxencia, títulos de familia numerosa, pensións, bonos sociais, teleasistencia, etc. Tamén se está ao día. En algúns casos en espera pola resolución por parte da Xunta, Deputación ou Concello. O Departamento de Servicios Sociais non só é totalmente operativo e funciona mellor, senón que crea ademais novos servicios para a cidadanía que lles vou a contar.
Un deles, o Servicio de Estimulación Cognitiva para persoas con Alzheimer e outras demencias. De luns a venres, de 10 a 2, no centro social, temos 12 prazas e todas ocupadas. Realizando un inmenso labor social para esas persoas e para as súas familias. Outro novo servicio, servicio de información, asesoramento, acompañamento a familias para o ingreso de persoas maiores en residencias da terceira idade. Servicio imprescindible, áxil e acolledor para evitar o estrés de búsqueda e traslado ás familias. Totalmente operativo dende o mes de setembro, con 5 ou 6 intervencións xa realizadas e que además axuda a liberar horas do SAF. Saben vostedes que temos en espera, bueno, se non o saben, comento eu, temos en espera de ingreso en residencia unha persoa que levaba 8 anos abandonado, como sona a palabra así, abandonado e vivindo nunha casa ruinosa con perigo e risco real para a súa vida. Pois nós trasladámonos xunta del, falamos con esta persoa, levámoslo a coñecer a instalación, fixemos a solicitude e trasladarémonos o seu día a acompañalo se decide quedarse ali. O xantar na casa, con 30 persoas prescritas, en trámites xurídicos de secretarías finais, que se prevé a súa iniciación para os vindeiros meses. Servicio de recoñecemento do valor social e posta en valor das persoas centearias, agasallos a maiores de 100 anos, felicitacións con placa conmemorativa, con flores, actividades en centros sociais das parroquias, que o leva concretamente a educadora familiar, ademais de outras moitas labores que fai. Os novos programas en previsión, proxectos para inmigrantes de infancia e xuventude, muller e terceira idade. Ademais, levamos tido 5 reunións coas auxiliares de axuda no SAF. Dotámoslles con novos equipos de roupa que levaban varios anos en sustituir. Nestas xustanzas explicámosles as solucións reais para solventar 2 anos en vacacións, o que comentábamos antes, o proceso de consolidación e outros temas do seu interés. En 8 anos que tuveron ustedes ao grupo anterior á alcaldía, non houbo tempo suficiente nin para facer un só encontro con estas traballadoras. Como pode ver, si son coñecedora do traballo do persoal de servicios sociais, cando se ten compromiso, capacidade, vontade política e se traslada ao persoal, este rinde exponencialmente. Penso que queda contestada a pregunta. Moitas gracias, señora concejala. Segunda pregunta que nos trasladan: non hai traballador social presencial todos os días? E se hai, non atende a xente según informan algúns veciños? Son coñecedores desta situación? Situación pode ser que debido a algunha salida, porque os traballadores sociais teñen que salir aos domicilios, teñen que ir a visitar aos usuarios de servicios sociais, pode ser que en algunha ocasión puntual queden sin traballador social no centro, pero por horas non quedan, as persoas non quedan sin atender porque teñen o administrativo e teñen tamén a técnico que organiza o que é o SAF. Terceira pregunta: según nos informan algúns veciños, teñen concedido o servicio de axuda no fogar e que están pendentes da alta no servicio, se lles informa da conveniencia de adoptar pola libranza por cuidados no contorno familiar, xa que se lles di que non vai ser posible darlles o servicio de axuda no fogar. Poderíanos decir que si é unha maniobra encuberta de espera no servicio de axuda no fogar? Cando estaban na oposición dixeron que se solucionaría e van 9 meses e sigue sen solucionalo. Cando vai solucionalo? Bueno, pois isto é literalmente mentira. A naide se lle condiciona a súa elección do recurso ou libranza, que naide lle di cal pode ser o seu máis axeitado. Eliminouse a lista de espera de familias en grau 3 de dependencia, xa se están dando altas en grado 2 e urxencias sociais,
e vamos polo bon camiño para reducir e eliminar o desastre de xestión que o anterior goberno deixou no prioritario servicio de axuda no fogar. Seguidamente vais a contestar as preguntas presentadas por escrito polo concelleiro Xal Orizales o día 29 do 5 con 24 horas de antelación á celebración do pleno. Vale. Primeira pregunta. A veciñanza destaca a excelente labor das persoas monitoras das actividades nos centros sociais, pero queixanse da total desorganización xa que coinciden diferentes actividades no mesmo espazo e horario. Son vostedes conscientes destas queixas e desta desorganización, concelleira? Como comentaba antes, cando falaba dos traballadores de cada departamento, na exposición falei maiormente dos que levan os servicios de atención no fogar, os servicios sociais como tais. Pero hai unha traballadora que é educadora familiar que, aparte de atender todas as demandas que nos solicitan tanto os nenos como os rapaces que temos no concello, encárgase de xestionar todo o que ten que ver cas actividades nas parroquias. As actividades nas parroquias, os anos anteriores, facíanse en 6 parroquias, cun número de persoas moi limitado, e, o traballo podíase levar máis ou menos ben. En este momento temos un grupo de persoas de 275 que están disfrutando de actividades en Couzadoiros, Pasante, no Hermo, en San Adrián, en Ortigueira, en Mera, no Valeo, en Loiva, con actividades tan dispares como cociña, manualidades, baile de salón, cestería, risoterapia, etc. É unha sola persona, unha única persona que xestiona todo isto. É dicir, a carga de traballo cuadruplicouse e a persoa que o fai é a mesma. Co que, se hai algún tipo de erro, vamos permitir que pase, porque xa digo que a carga de traballo cuadruplicouse e non se cuadruplicou o persoal. Co que teño que decir que sigo agradecendo o traballo desta persoa, o seu esforzo para que as cousas vayan saindo adiante. Moitas gracias. Segunda cuestión. Recibimos información sobre un requerimento xudicial das asociacións veciñais rexistrando no Concello hai bastante tempo. En que fase está este procedemento e van a responder ás asociacións afectadas? Polos datos que nos achega, non sabemos, se preguntamos no departamento, se fixeron indagacións a que se refire. Por un lado, fala do requerimento xudicial das asociacións veciñais e, por outro, dun procedemento que ten que tramitar o Concello. Si sabe a tal fora do que é o pleno, pois, se me comenta que asociación é en concreto, pois poderemos darlle resposta no seguinte pleno ou a vostede mismo xa mañá, se me dice pois de que asociación se trata. Os personal dos funcionarios do Concello non encontraron isto que vostede nos di. A terceira cuestión que nos plantexa, nas pistas de pádel situadas ao carón da piscina municipal leva un tempo sen o debido mantemento e conservación e isto faise cada vez máis visível. Cos focos e as portas en mal estado, teñen pensado facer un mantemento non só desta pista de pádel, senón tamén das diferentes pistas deportivas nas parroquias. Por suposto que sí, que está na nosa idea, pero como ben sabe vostede, necesitamos de presupuesto, necesitamos de cartos para poder acometer todo isto que vostede di, que é certo, pero igual que están así de mal centros sociais, pistas, etcétera, pero na nosa idea está ir arranxando todo isto pouco a pouco. Faceremos un ano o día 17 de junio deste 24 que estamos no goberno. Eu entendo que vostedes queren que todo este ben, igual que min, pero, claro, os cartos son os que son e o tempo é o que é. A cuarta pregunta que nos plantexan é o estado das estradas nas parroquias de San Salvador de Couzadoiro e San Cristobo de Couzadoiro é deficiente. A ampliación da zona da Ponte de Baxás aínda non se realizou e moitas pistas, especialmente nas zonas de Teixeiro, os Casás e Xorres, dificultan o acceso a certas partes da aldea. Teñen previsto mellorar estas estradas pronto, señor concelleiro?
A pista de Xorras, o kilómetro ese que faltaba, xa foi aprobado, está metido no pos deste ano. O sea que esta é cuestión de tempo. A dos Casás, que como ben dixo antes, non sabía que o centro, como estaba, o centro social que hai nesta pista, precisamente. Eso sí, encontrado o voto voso, vamos a poder amañalo, eso sí. Entón, esta pista, curiosamente, cando tampouco nunca había ido, lamento non poder haber ido a todas as pistas da parroquia, son 600 kilómetros, xa lles digo ahora que, mira que teño vistas ahora, pero ainda así me quedan kilómetros deste concello sin recorrer, poucos, xa eu digo tamén, pero algún me queda. Esta pista en concreto, dos Casas, non había visto. Vin o estado, evidentemente, no que está, nesta lista, ou procurarei, non procurarei, vai na lista de pistas para meter ahora no adicional, porque encima temos aí ainda que non se note, é do concello, un colexio que está abandonado, chovendo por el, e que botachedes en contra de amañar. A da Teixeira, bueno, polo que puden saber, ainda vai agora a vivir alguén, bueno, pois botaremos un vistazo, desta non tiña tampouco coñecemento, outro das pistas que me faltará, poucas, xa digo, E respecto ao Ponto de Baixás, me encontrei con un proxecto, como moitos que vi, de máis de 200.000 euros, que en vez de ir a facer un proxecto para solucionar un problema que hai, coa ponte, pois inventaron como o muro de San Roque, pois empezaron ali a facer pajas mentais, e logo hai que pagar para dividir o proxecto e facelo realizable. Vale, entón, a da Ponte Baixás, solucionando a Ponte Baixás, vai estar tamén, ou procuraremos meter no adicional. Vale, o amaño da ponte, toda a parafernalia e vendevotos que hubo neste proxecto, eso o deixaremos para outro ano, seguramente. Moitas gracias. A pregunta número 5. Por que nalgunhas aldeas seguimos coas marquesinas de autobús dos anos 90, mentres que noutras xa se goza dos modelos 2023-2024? É unha nova estrategia de patrimonio histórico ou simplemente gustalles a estética retro? Me parece ben a ironía. Pero llevo a decir eu porque o fixemos. Cando entramos, nosotros tamén vimos esas deficiencias. Sepa vostede que hai 3 tipos de estradas no noso concello, unhas de titularidade da Xunta de Galicia, outras de titularidade da Diputación Provincial da Coruña e outras de titularidade municipal. Todas elas, as marquesinas, son distintas e temos que pedirllas a distintas administracións. A primeira que nos contestou e xa nos las puxo na carretera foi a Xunta de Galicia e nos puxo 3. Este ano pediremos polo menos 5 e a ver si acabamos o que é a estrada, vamos a decir, que une Loiba con Mera, que sería a que ten titularidade da Xunta de Galicia. Despois, as da Diputación, tamén estamos en contactos co seu diputado para que nos pase tamén as marquesinas propias da Diputación da Coruña, que por agora non temos aínda esa resposta, e as que son competencia municipal, pois, como antes lle dixen, con presuposto, pois se consigue algún modelo de marquesina pois que non sexa retro e que sexa pois de madeira. Quizás estamos pensando falar co Instituto e demais para ir deste xeito pois conseguindo abaratar costes e que eles nos axuden neste proxecto, aínda que nosotros paguemos o que sería o material, que así se fixo en algunha ocasión, e sei que quedaron bastante ben. Na pregunta 6, vostede nos comentáronnos que xa houbo varios sustos na estrada que sube á capela por San Adrián. Quereríamos saber se se solicitou a instalación de elementos de seguridade como os quitamedos na estrada que sobe á capelada e a limpieza dos lavadeiros da igrexa e do lugar da Pereira na parroquia de San Adrián. En que estado se atopan estas solicitudes? Os operarios municipais son os que, como lle dicía antes, detectan cales son as titularidades de cada pista e aí é cada titular o que decide os movimentos que se utilizan para o tema da seguridade. Non é unha competencia
únicamente do Concello de Ortigueira. Nosotros o que podemos facer, o técnico municipal, é decirle ao técnico de esa administración pois que os veciños nos están dicindo sobre isto, pero logo eles teñen que tomar esa decisión. Eu sei que o noso técnico xa fixo moitas destas cuestións en moitas parroquias, porque hai deficiencias, como dice vostede, e é verdad, de seguridade, pero a veces non nos contestan. Por exemplo, temos aquí o problema que xa levamos casi 8 meses detrás del, que é no paseo que vai á playa, que se está indo, titularidade da Diputación da Coruña, que se está indo hacia un lado a acera, e lle mandamos o informe e todo, e estamos esperando a ver que nos contestan, por agora sin moita sorte. Na pregunta 7 nos dice vostede: temos observado que hai persoal alleo ao Concello traballando, entre comillas, nas súas dependencias e manexando información municipal. É unha nova política de portas abertas? Alguén pode explicar esta curiosa situación? Sigue vostede con esa ironía. Teño que decir sobre este particular que non temos coñecemento ningún desta situación. Si vostede ten datos ou probas de que isto é así, o que ten que facer vostede como concelleiro é denuncialo, non ten máis que facer isto. Eu o que lle podo decir é que non coñezo esta situación, nin vexo a ninguén que este en esa situación que vostede nos dice, non? Seguidamente, si lles parece, ábrese un turno de rogos e preguntas, cedendo a palabra aos voceiros. Señor Marco Xal, non sei se quere decir rogos, pregunta xa meteu, non sei se quere engadir algunha ou rogos. Sí? Sí. Bueno, o de Ponte Baixas vin tamén hoxe que xa había como algo subido á sede electrónica conforme Aguas de Galiza que daban como a publicación para facer unha obra ali. Entón, bueno, xa tamén quedou contestada por iso, non? Pero, bueno. Unha das preguntas que sí que me gustaría facer é en que fase está a resolución da convocatoria de emprego público aquí no Concello de Ortigueira. A resolución de convocatoria de emprego público aquí no Concello de Ortigueira. E despois teño aquí un par de rogos que, bueno, a veciñanza informa-nos novamente sobre problemas coa liña verde do Concello e os avisos de incidencias, sinalando que non reciben resposta nin se resolve ou atende ás incidencias. Rogámosles que resolvan estas incidencias e atendan a veciñanza de maneira efectiva. Outro rogo, que registramos solicitudes na sede electrónica do Concello para actualizar as axendas culturais nos paneis informativos que temos nas parroquias. Ao principio pareceu que se renovaban, pero esa ilusión durou un mes. Agora temos un panorama diverso. En Ladrido, a finais de maio, ainda estamos lendo a programación de abril. En Loiva, o cartaz de existir en algún momento desapareceu ou tal vez estea de vacacións. E en Espasante, pois non temos nin a xanela protectora, mostrando a falta de mantemento e conservación do mobiliario público. Sí. Non lle deu o dedo que sí que falta a xanela de protectora. Rogamos que traten a todas as parroquias por igual e que actualicen as axendas culturais a tempo para que a veciñanza poida coñecer e asistir ás actividades antes de que se convertan en eventos históricos. E un último rogo ou reflexión é que vostede antes comentaba que viñan os técnicos de Altri a comentarnos as bondades do proxecto. A min este conto recórdame a cando viñan os técnicos de Enel e de Grinalia a contarnos tamén as bondades dos proxectos eólicos. Rectificar é de sabios. Están a tempo de rectificar. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marco Xal. Tomamos nota destes rogos. Señora Ana Franco, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, eu quero decir que, visto que as preguntas que facemos pois non se contestan como se veu hoxe no pleno, sino que ademais se utilizan para terxiversar o que preguntamos, pois nosotros decidimos de momento que nos vamos a limitar a facerlles rogos coas preocupacións que nos transmiten os veciños. O primeiro rogo, mire, se xa os coñecemos, xa o tiña apuntado antes de que falara o concelleiro, o señor Ponce. O primeiro rogo é que non terxiversen nin as nosas palabras nin o que nosotros facemos. Nós estamos totalmente a favor de que se lle dote de equipación ao GES.
Totalmente a favor do abastecemento de auga no Campo da Silva. Totalmente a favor da reparación dos centros sociais. Totalmente a favor da contratación de socorristas. Se quere, yo repito, estamos totalmente a favor de todas esas cousas. O que... Señor alcalde, aquí non se chama a atención cando... Sí, por favor. Siga. Moitas gracias. Os volvo a repetir para que quede claro. Estamos totalmente a favor de que se dote de equipación ao GES, totalmente a favor do abastecemento de auga no Campo da Silva, totalmente a favor da reparación dos centros sociais, totalmente a favor da contratación de socorristas. O que estamos totalmente en contra é da súa forma de facer as cousas. E, sobre todo, con informes de intervención, como o que teño aquí, decía a señora Cartella antes, temos os informes perfectamente favorables, non é así. Hai un informe que di que incumprimos a regra de estabilidade orzamentaria. Entón, non temos todos esos informes a favor, co cual comprenderá que esta forma de facer as cousas que teñen vostedes non só decimos nosotros, senón que están avaladas polos informes dos funcionarios que cando lles convén veñen ben e cando non lles conveñen non veñen ben. Son robos, non é ni un debate nin son preguntas. Eu estou... Por favor, concelleiro, deixe rematar a señora concelleira. Ben. Por favor, deixe rematar e logo... Perdón, deixe... Señor Ponce. Señor Ponce, deixe rematar a concelleira. Públicamente. Por favor. Non, pero que é unha estimación. Por favor, me siga. gustaría saber se eu interrumpís así, se me chamaría a orden ou algo. Me imagino que sí, non? Eu penso que aquí debemos ser todos iguais. Non sei cantas veces já chamei a orden. Non, ninguna. Ah, vale, pois... A min non, porque eu non solo interrumpir. Pero é verdade que cando se dan estes casos, aos demais non se interrumpen. Sigo cos robos. Rógolles que non empreguen as redes sociais do Concello para facer política partidista. Para iso teñen xa as súas redes sociais onde poden decir o que queiran, pero empregar as redes sociais da institución como están facendo é vergoñento. O outro día, dende a páxina oficial do Concello, decían, falando dunha exhibición de traineras, que ese era o verdadeiro camiño do mar. Cal é o que non é verdadeiro? Ao que foron as concelleiras a selar as credenciais? Isto é unha burla non hacia nós, que somos os que levamos defendido o camiño do mar desde que entramos en política, senón hacia a xente que leva traballando moitos anos, porque este camiño sexa unha realidade. É unha burla hacia a Igrexa e hacia a Catedral de Santiago que teñen, sí, ese camiño recoñecido. É unha burla hacia todos os peregrinos que ano tras ano pasan por ese camiño e polo noso Concello. É unha burla hacia todos os veciños de Ortigueira e hacia todos os concellos polos que pasa o camiño do mar que están desexando que a Xunta o recoñeza. É unha burla tamén hacia todos eses alcaldes que sí están comprometidos con ese camiño, non como vostedes. É unha burla feita dende a páxina oficial dunha administración pública. É un comentario totalmente indigno da páxina oficial do Concello de Ortigueira. Así que rógolles tamén que o retiren e que pidan disculpas a todos os veciños. Sigo cos rogos. Rógolles, neste caso é para a Concellera de Educación, que retiren do patio de infantil, que é onde están os nenos máis pequenos, os trozos de caucho que hai ali tirados cos que os nenos están xogando día sí e día tamén. Non sei se os sabe, non sei se os veu. Bueno, pois ali hai un montón de trozos de caucho, os nenos xogan con eles, fan camiños, os meten na boca, en fin, fan de todo con un caucho que ademais penso que está xa prohibido, non se... Señor concelleiro, por favor. Ponce, por favor. Os trozos de caucho están por ali tirados, non hai que facer obra ningunha, nin inversión ningunha, hai que ir ali e recollelos, nada máis. Moitas gracias. Yo volvo a decir á Concelleira de Educación
Bueno, para que o teñan en conta, é un produto que entendo que é peligroso porque o están retirando dos campos de fútbol, de artificiais, etc. Entón, bueno, creo que é un produto nocivo para a saúde, para canto máis son os nenos que levan todo as maus á boca, etc. Entón, bueno, se quere despois enseño unhas fotos e verá como está o patio, non é necesaria obra ninguna, simplemente retiralos. Tamén sobre o CEIP, lle rogamos que se acorden do que prometeron no mes de outubro do mes pasado, cando o señor alcalde dixo vostede nas redes sociais do Concello que xa tivera unha reunión con Educación para tratar o tema dos bichos e buscar solucións. Non sei se esas solucións xa as atoparon, se xa se vai a poñer solución a todo eso. Eu o que espero que non volva a pasar no inicio do próximo curso, o mesmo do ano pasado, cando, pois, lle recordo que dixeron que non estaban avisados, que non sabían o que pasaba, etc. Lle recordo que hubo nenos que tuveron que ir ao centro de saúde por culpa das picaduras. Entón, eu confío que se den por avisados e que non nos volva a pasar o mesmo que pasou o ano pasado. Rógolles tamén que traballen un pouco na ordenanza de benestar animal, da que, de momento, nada sabemos. E rógolles tamén que, mentres esta ordenanza non se aproba, que dende o Concello se realice o control de colonias felinas. Hai varias no noso Concello, os veciños están preocupados porque, bueno, pois hai moitos gatos facendo de todo en moitos sitios, en moitos barrios, as rúas están sucias, hai xente que lles pon de comer, bueno, en fin, creo que non lles teño que explicar como están algunhas zonas porque supoño que os saberán perfectamente. Estou convencida de que se falan cos veterinarios deste Concello, lles botarán unha mau e poderemos poñer fin a este problema. Rógolles tamén que empreguen as redes sociais do Concello máis para informar aos veciños, por exemplo, estes días que recibiron multitude de cartas que lles chegaron para a limpeza de fincas, moitos deles non saben nin que fincas son, nin o que teñen que facer, pois igual que dentro do Concello e dentro das redes sociais se anuncian outras moitas cousas, sobre todo cando son con fotos súas, pois, bueno, pois que se empreguen tamén para axudar os veciños neste tipo de cousas e non tanto para as outras. Rógolles tamén que avancen todo o posible na reparación das pistas municipais, tanto nas que están pendentes de licitar con financiación do POS da Deputación, que aínda hai varias pendentes de sacar adiante, como daquelas que non están incluídas en ningún POS. Por exemplo, en San Adrián, a pista que sube a Suñín, pois aínda ten 1 kilómetro que está en moi mal estado. Eu non quero volver a repetir o problema que hai nesa pista e coa familia que temos ali co transporte escolar. As pistas da Pena do Vilar, ao Casón, as Penas, a Rega, as Naveiras, a pista de subida ás Cascas ou a pista do Muiño ao Pozo están nun estado lamentable. Nosotros fomos a ver o outro día, aí vive moita xente e, bueno, a xente se queixa moito do estado destas pistas. Tamén no Outeiro, en Espasante, nos comentaron que había un problema coa pista porque ten como unhas penas e houve xa varios accidentes nesa pista, os veciños teñen medo de que volva a haber outro accidente, entón, bueno, pois que o miren tamén cando poidan. En Barbeita tamén, por exemplo, no estreitamento que hai ali que non permite a entrada ou saída de vehículos de emerxencia, bueno, pois son cousas que hai que mirar para a hora de, bueno, facer os proxectos das pistas. Eu quero aproveitar, a pesar do desagradable que foi o concelleiro de Obras neste pleno cos meus rogos, eu quero aproveitar, sin embargo, para facerlle un agradecemento, porque, despois de varias veces que, polo que sea, non puido ser, parece ser que agora sí se van a incluir neste post adicional do que falaba antes, a petición nosa, as pistas de Paredes de San Miguel en Insua, que a verdade é que están bastante desfeitas, me consta que foi vostede por ali e que as foi a ver, e, por tanto, o meu agradecemento de que, pois, ás veces tamén falamos cousas, as comentamos, e, ao final, o beneficio non vai a ser nin para vostede nin para min, porque vai a ser para os veciños de ali. Rógolles tamén, porque así non lo piden veciños de Loiba, que acondicionen as sardiñeiras que hai frente ao restaurante Galeón. Parece ser que o xabarí fixo algún destrozo por ali e que, bueno, que están bastante destrozadas. A señora regodalle a cabeza, pero esta mesma mañá un veciño de Loiba, pois nos... Se me permites decirche, está avisado os operarios, ahora están traballando en Espasante e están avisados desde a outra semana. Está, creo que desde que veo o xabarín, o día seguinte, estaba informando os operarios de que tiñan que facer. E máis, volvínlle a recordar o venres pasado. Eu se quero
mándolle todas as miñas gestións para que vexa o que se está a facer. Si que é certo que non chegamos a todos os... Bueno, estou no comentando. Bueno, creo que tampouco teremos que ter aquí... creo que somos todos adultos e estamos exponiendo... estou facendo rogos, claro, pero eu estaba che contestando precisamente a ese rogo. Ese rogo, cando mo dixeron, trasladouse ás persoas que o teñen que facer. Evidentemente, eu se puidera tamén non me caían os anillos para facer a marquesina e preparala ben. Pero non é o caso. E están avisados os operarios. Continúo. Bueno, aquí todo é igual, todo está en trámites, etc. Bueno, eu continuo. Precisamente facemos rogos para que, bueno, pois para que a xente, os veciños que nos comentan estas cousas o poidamos decir aquí e que vostedes tomen nota. O que faigan ou deixen de facer, pois evidentemente xa é responsabilidade súa, pero eu lles aproveito tamén para rogarlles que cando falamos non nos interrumpan. Por último, rógolles, e isto rógollo encarecidamente, visto o que pasou hoxe neste pleno, que busquen o consenso, que tendan pontes en lugar de destruílos, e que sexan conscientes de que non teñen maioría, xa o viron hoxe, de que non poden actuar como se a tuveran, de que falen as cousas, de que non impoñan, de que se hai que aprobar algo, pois que o falen coa oposición, que non pase o que pasou hoxe traendo non sei cantos temas que meteron a última hora, no último momento, e nin siquiera tuveron nin o xesto de chamarnos para decirnos que iba un punto extra na orde do día do pleno. Se non estuveramos pendentes todos os días, a todos os momentos dese expediente do pleno, pois chegaríamos aquí sin absolutamente ninguna información sobre o último punto. Ese é o último rogo que teño para vostedes. Moitísimas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Juan Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Empezamos cos rogos, non? Despois as preguntas. Vale. Mira, rogamos que encarecidamente, como di a señora Ana, que as respostas ás preguntas se limiten ás respostas ás preguntas, non a charlas políticas e a charlas do bon facer que levan a cabo nos seus departamentos. Rogamos tamén que respeten o traballo dos profesionais que presentan a este Concello os seus proxectos, porque non creo que sea a mellor maneira de decir que os proxectos son pajas mentales que se lle ocurren a eses profesionais. Rogamos tamén que apoyemos do mesmo xeito a todas as persoas, asociacións, comisións de festas que organizan algo neste Concello e que non tomamos parte de algunha delas en contra das outras, solo porque sean amigos do partido. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Señora Rego, quería facer un rogo. É unha pregunta... Perdón, que ten o señor concelleiro, ten preguntas. Vale. A mí gustaríame saber que o que... Señora Rego, ten que rematar, si che parece, e así xa rematas. Perdón, aquí. Queríamos saber tamén a pregunta, o período medio de pago do primeiro trimestre deste ano, así como do segundo, porque cando teñamos o pleno xa vai estar operativo. Tamén necesitamos saber, ou queríamos saber, o estado de execución do presuposto. Tamén queríamos, por outra parte, saber que utilidade se lle está dando á parte superior do mercado de abastos de aquí de Ortigueira, porque vemos entrar e salir xente de ali e non sabemos moi ben a que está dedicado. Nada máis. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Señora Rego. Que cando falen do informe non vayan en contra da verdad e digan o que hai. No encanto, aínda que a norma se especifica en o momento exactamente da execución orzamentaria, débese atopar a entidade para estar obrigada a aprobar o plan. O criterio do Ministerio de Facenda é que proceda no momento da liquidación orzamentaria, porque é cando exixe a constatación do incumprimento da base 18.
É por iso que, sendo o resultado da avaliación deste informe o do incumprimento, de constatarse tal incumprimento da liquidación do orzamento correspondente, a entidade estaría obrigada a aprobar un plan económico financiero a 2 anos. Evidentemente, isto sabrase no primeiro trimestre do ano 2025, non agora. Se o saben xa vostedes agora, sabe que é cando se vai saber se se cumple a estabilidade presupuestaria. A estabilidade presupuestaria estuvo a piques de non cumplirse cando nosotros chegamos aquí. Pero debido a que non se gastaron en carpas na Feira da Mel, nin en carpas na Feira de Camioneros, nin na Son Cerveceiro, nin etcéteras, puidose cumplir. E por outra banda, señora Franco, referente ao Camiño do Mar, gustaríame saber en que aportaron máis os outros alcaldes que non aportaron o Concello de Ortigueira. Limpouse o camiño. Evidentemente non temos a capacidade para que pare de chover durante 6 meses consecutivos. Eu fixen o Camiño de Santiago e estaba nas mesmas situación ou en peor. Despois, contratouse o autobús, igual que fixo o Concello de Cariño, Cedeira, Valdoviño, etc. E estamos facendo todo iso nun camiño que non está oficializado todavía. Así que dígame en que incumpleu o Concello de Ortigueira ou que fixo de menos o Concello de Ortigueira referentes aos outros concellos. Sí. Esta era unha pregunta, sí. Dime. Adiante. Fíxese, só lle vou dicir unha cousa. Votaron en contra do Camiño do Mar. Que máis quere? Queda contestada. Pois imagínese, ainda votando en contra. No, pero non se pode falar. Queda contestado deste xeito. Para rematar o pleno, comentar simplemente que o que ven viña aos traxes do GES e demais eran cuestións que afectan aos veciños e as veciñas. Eu creo, como dixeron vostedes, que era unha cuestión importante para eles. Eu creo que o voto era interesante que salira, porque ahora veñen as campañas dos incendios do Brán e todos queremos que estén nas mellores condicións de seguridade. Levan cos traxes caducados 12 anos. Moitas gracias por todo. Un placer. Gracias.